Bos días a todos. Supoño que, polo que me dio o secretario, tedes todos o informe xurídico que fixo referente ao que falamos no anterior pleno, que pide o Bloque Nacionalista Galego, que desconfiaba de que a bonificación do imposto de construcións e instalación de obras con respecto ás obras do IES Ramón Aller, que había dúdas, entón eu había encargado un informe ao secretario de hecho a todos os grupos políticos. Os portavoces, solamente os portavoces. Bueno, os portavoces tedes todos o informe que fixo el, vale? Simplemente para que quede claro que é perfectamente legal exonerarlle. Bueno, a ver, é legal ou non é legal que poidamos exonerar a Xunta do pago do ICIO hasta o 90%? Xunta pediu o Concello concediulle a bonificación do 95%. E digo eu, é legal ou non é legal? É correcto, está. Pois está, é o que quero quedar é que é correcto. Esa é unha decisión política. Podíamos non facelo, pero se o facemos é perfectamente legal. E na ordenanza regular tamén. Pero Paco, ti que eres un perro vello, como comprenderás, se eu lle vou pedir a outra administración que me faga unha cousa, se ainda que lle quero retorcer despois, mal asunto, Eu pola gana cobraba o ICIO, pero non iba a quedar moi ben. Nin que a Xunta, dá igual que a goberno PP que a goberno PSOE ou Bloque. Ben, empezamos entonces o pleno, o punto 1 é a aprobación da acta número 11 da sesión ordinaria celebrada o 26 de setembro. Decir que Paz vais a incorporar, está cun tema médico, vais a incorporar ao largo do pleno. En teoría, unha horiña ou así, ou media hora estará por aquí. Entón, é a única que falta, non, César? É a única que falta. Algunha cousa que aclarar con respecto á acta esta número 11? Pois pasamos a votala entonces. Votos. Iria faltame, non me sale aquí. Iria... Non me sale o voto de Iria, ahora sí. Ben, votos emitidos son 20, os 20 a favor, polo tanto, apróbase por unanimidade e imos co punto seguinte, que é decretos da alcaldía, dación de contas. Ten a palabra o señor secretario. O señor alcalde presidente dá conta da relación de resoluciones que dictou dende a data da anterior convocatoria, da sesión plenaria do mes de setembro, hasta a data desta convocatoria que foi o martes. Teñen copia e quedan enterados. Moi ben. O punto 3 é recoñecimento extrajudicial de créditos número 34. Podemos pasar a votalo? A ver, espera. Votamos entón. Votos emitidos 20, 11 a favor, 2 non do Bloque Nacionalista Galego e 7 abstencións do PSOE e de Compromiso. Imos co punto seguinte, expediente de modificación de ordenanzas fiscais reguladoras das tasas por exercicio 26. Según me informaron a min, vamos a debatir en conxunto os tres expedientes, o número, bueno, o punto 4, o punto 5 e o punto 6. Debatímolos en conxunto e despois votámolos por separado. Ben, ten a palabra o noso portavoz Abelino Souto. Bos días. Ben, o punto que teremos hoxe é o debate da modificación prorrogada de ordenanzas fiscais e Canta o tempo desto. Canta o tempo desto. Perdón un momento, Abelino. Perdón un momento, isto poñemos 10 minutos para a primeira intervención e 5 para a segunda, parecevos? Paco, parecevos? 10 minutos para a primeira intervención, máis menos, e 5 para a segunda? Vale. Entón... No, eu digo se xuntamos. No, pero é para todos igual, Eu digo...
Sí. Sí. Ah, bueno, pero por eso digo, en vez de, os 3 puntos serían 15 minutos. Entón, no, pero dixenlle que 10. A ver, Abelino dixo 15 minutos, e eu dixen, se vos parece ben, 10 minutos a primeira intervención para todos e 5 para todos a segunda. O sea, en vez de 15, 10. Ben, 10 minutos. Bos días. Como decía, hoxe traemos a debate a ordenanza das modificacións fiscais e reguladoras para o exercicio 2026. Basicamente un conxunto de axustes puntuais que intentarán mellorar a xestión, adaptarnos ás normas e á realidade actual e tamén permitir que as familias que colaboren activamente cos servizos municipais teñan unhas bonificacións, digamos que pensadas para facer unha administración máis eficiente e máis próxima á cidadanía. A primeira das ordenanzas que se modifica é a ordenanza do lixo e a principal novidade que trae é que se introduce unha bonificación dun 10%, que tamén se falou con compromiso por Galicia, para aquelas familias no seu recibo que se adiran voluntariamente ao sistema do contedor marrón. É dicir, ao servicio novo que se vai a implementar. Entón, o que se trata é de que esas familias que se adiran de forma voluntaria a facer esa mellor xestión dos recibos, teñan esa bonificación do 10%. Logo, decir tamén que a campaña de adhesión xa se presentará para a vindeira semana pola Concelleira de Medio Ambiente, que xa leva tempo traballando neste proxecto. E o que hoxe vamos a aprobar é simplemente a parte fiscal que afecta a esta iniciativa, que é bonificar co 10% a esas familias que colaboren. Por segunda ordenanza que se modifica é a ordenanza dos vaos, que nos actualiza desde fai moito tempo, e o que facemos é poñela ao día, adaptándoa aos tempos actuais e ao diseño moderno das rúas do pobo. Agora, o Concello xa poderá executar esa modificación, cando se solicite a inclusión dun vao, dunha forma máis estética, poñendo en baldosas, poñendo en pedra, según a rúa para que se solicite. Básicamente o que se trata, como digo, é de modernizar esta ordenanza e tamén de seguir con unha armonía das rúas e tamén que señan sitios accesibles. A terceira modificación referente ao servicio de emerxencias é unha corrección puramente técnica, corrixese un erro relativo á medición dos metros de mangueira cando se prestaba un servicio, que tiña aí un erro nas horas, e o que se fai é axustar o texto á realidade. Si, os metros de mangueira, está recollido así. Axustalo á realidade. E, por cuarto lugar, o que se modifica tamén nas ordenanzas é a expedición de documentos administrativos tamén para adaptar a nova normativa vixente, que basicamente a normativa agora proíbe que se lle poida cobrar ás compañías de seguro os informes da policía local. Entón, o que se fai é suprimir eso para adaptarnos. Como digo, son cambios, a excepción da bonificación da basura, menores, pero necesarios para seguir mantendo as ordenanzas actualizadas e en cumprimento ca lei. En resumen, estas modificacións non supoñen ninguna carga adicional para a veciñanza, senón que melloran a xestión municipal e recoñecen o comportamento responsable daqueles veciños que se aridan a esta campaña. Por outra banda, presentamos hoxe modificacións nunhas ordenanzas de servicios sociais, basicamente no carácter de regulatorio, que teñen un obxectivo moi claro: facer que as axudas cheguen a quen realmente as necesita, con criterios de xusticia, responsabilidade e sentido común. Aquí, o que falamos son de familias concretas, de xente que en ocasións o está pasando mal, e pensando nas persoas que traballan e cumpren, que deben sentir que o Concello está ao seu carón. En primeiro lugar, nas axudas de emerxencia social, fanse varios cambios. Un primeiro que é unha nova actualización no apartado xurídico para adaptala máis á normativa actual, e tamén se reducen algunhas cuestións. En segundo lugar, para min o máis importante é que se fai unha modificación nos beneficiarios, incluindo dúas melloras moi importantes. Primeiro, incluímos que poidan acceder a estas axudas os fillos dos emigrantes retornados. Basicamente, isto é pensando no colectivo de Venezuela. Esas persoas que, cando chegan aquí,
que son fillos de xente que se marchou, pois que sintan, porque son españois, son galegos, e que sintan que o Concello está do seu carón. E incluímos esa novedade para os fillos dos retornados, que, como digo, todo o mundo que cumpra este criterio poderá acceder, pero basicamente é pensado nas persoas que chegan de Venezuela. E o segundo cambio moi importante que establecemos nesta ordenanza é que para acceder a estas axudas non só o solicitante, senón que toda a unidade familiar adulta deberá estar en situación migratoria regular. É dicir, que hasta agora eso non se comprobaba e agora se comprobará que toda a unidade familiar este en situación migratoria regular. Porque axudar sí, pero sempre dentro da legalidade. Outra das novedades que se incluye é o apoio ás vítimas de violencia de xénero e doméstica, que ata agora non tiñan que cumprir os requisitos económicos para recibir a axuda, agora segue así, e a maiores añadimos que poidan utilizar este tipo de axudas para pagar un aloxamento temporal que non estaba protocolizado e agora pois se fai desta maneira. E tamén decir que esta mesma semana a miña compañera Carmen Canda convocou a mesa de seguimento da violencia de xénero e nos felicitaron das outras administracións por incluir isto, xa que en moitos concellos grandes nin siquiera existe. Logo, outra das modificacións que facemos é a actualización das cuantías das axudas. Subimos as cuantías do 80% do IPREN ao 90% do IPREN e do 100% do IPREN ao 110% do IPREN. E por que facemos isto? Porque temos outras persoas que non fan os seus deberes e quedáronse totalmente desactualizadas a ordenanza. Xa que o Goberno do Estado non aproba orzamentos, iso implica que levamos con un IPREN desde o ano 2023 ao non aprobar os orzamentos e a vida subiu moito. Entón, xa que o Goberno do Estado non fai o traballo, xa o facemos nós para compensar esas axudas e que sigan sendo eficaces. Reducimos burocracia, reducimos papeleo para estas axudas, estabanse pedindo certos documentos e certo papeleo que non eran necesarios, nin eran legalmente, non eran obligatorios exixilos, e o que facemos pois é retiralos e non solicitalos para poder conceder esta axuda, en definitiva, para que os traballadores sociais podan ser máis áxiles e seguir gobernando pensando na xente e non nos trámites. E, por último, das ordenanzas que traemos hoxe aquí, modifícase a do Servicio de Conciliación. Con unha pequena modificación, pero para min fundamental e moi importante. E é que se deixa moi claro que se non hai prazas suficientes, porque hai que ter claro que os recursos do Concello son finitos, que parece que son infinitos, e non, os recursos son finitos, e se dá a casualidade que non hai suficientes prazas, pois co criterio prioritario, basicamente primeiro e único, seña que os pais estén traballando, que as dúas familias estén traballando, e ese vai ser o criterio para adxudicar as prazas. E digo claramente, non por renta, senón para aquelas persoas que teñan custodia e guardia estén traballando, porque é fundamental premiar aos pais que están traballando e que teñan de primeiro acceso ao servicio de conciliación, porque en definitiva, traballar ten que compensar e non penalizar. Entón, o que añadimos é unha modificación na que aquelas familias que estén traballando e que acrediten que os dous proxenitores, ou se é un monoparental, a persoa que ten a custodia e guardia está traballando, seña prioritario nas plazas do servicio de conciliación. Logo, se sobran sitio, pois xa se mirarán a renta e demais aspectos, pero o primeiro é que estén traballando. En definitiva, e con isto concluyo, son as modificacións sociais que intentan ser máis xustas, máis rápidas e máis transparentes, porque partindo da premisa de que axudar sí, pero con orden, con lei e con responsabilidade. E pola miña parte, pois nada máis. Gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Ariana. Ariana ten a palabra. Grazas. Bos días a todas e a todos. Bueno, teño así, dame a sensación de que este é como un batiburrillo un pouco que non ten nada que ver unha cousa con outra. Vou intentar falar de dúas ou tres cousas simplemente que me parecen canto menos chamativas. Unha delas, a primeira, é o da bonificación do contedor marrón. Bueno, vaise facer, polo que entendín, unha bonificación àqueles que usen de xeito voluntario, entendo, no 10%.
Quero dicir, unha bonificación do 10% para quen o faga na taxa do lixo. Eu o que non sei é para cando, porque realmente, se temos en conta que a lei dicía que nós tiñamos que ter o contedor marrón a principios do 2023, bueno, imos con calma, non imos apurados, imos tranquilos aquí en Lalín, tranquilas, pois levamos 2 anos de atraso, agora en xaneiro do 2026 entendo que levaremos pois 3 anos de atraso. 3, 2, bueno, tanto me ten, o caso é que é así. Entón, aí o problema eu creo que non é a bonificación que ti poidas facer, que vostedes poidan facer ou non do uso do contedor marrón. Eu aí o que creo é que hai unha taxa polo lixo que é un abuso e unha taxa polo lixo que ten un motivo, claro, que é que se nos penaliza porque non facemos as cousas ben. E ao non facer as cousas ben, pois pasa o que pasa. A min tanto me ten que lle boten a culpa a señora von der Leyen como a Pedro Sánchez. O caso é que os lalinenses a culpa diso non a teñen. Máis cousas. A min o que me resulta chamativo no caso dos servicios de emerxencias fora da Mangueira, dos metros de Mangueira, que a min eso, sinceramente non teño a capacidade para valoralo, porque non teño coñecemento diso. Hai un dato importante que aparece, que a mí xa me chamaron varios veciños para preguntarme, varios veciños e veciñas para preguntarme, é o cobro, que continúa, o cobro da eliminación dos niños de velutina, que son 30 euros. Primeiro, que a velutina é unha praga que temos en Galiza. Ainda fai nada que o señor alcalde, nas súas redes sociais, pois se lamentaba dos mortos que houbo nestes últimos tempos pola velutina. Ben, aí eu entendo que os niños tenos que sacar Seaga. Se Seaga non nos quita, terá os que sacar o Concello, pero os cidadáns, as veciñas e os veciños de Lalín teñen realmente culpa de que Seaga non teña capacidade de facer fronte aos avisos que ten? Bueno, pois, se teñen que pagalo eles, evidentemente, aquí hai alguén que ten unha deixa de funcións. En todo caso, xa digo, xa me preguntaron varias persoas se realmente tiñan que pagar, eu dixenlles que quen llos tiña que quitar era Seaga. Ben, logo, outra cousa, na bonificación das taxas pola expedición de documentos, que eu entendín así, faise unha bonificación para familias numerosas, sácase totalmente a... Eu non entendí moi ben ese batiburrillo de cousas. En todo caso, se as beneficiarias son as familias numerosas, eu entendo que tamén hai que beneficiar as familias monoparentais, basicamente, porque, teñen un índice de pobreza absoluto. Entendo que esas familias xa estarán contempladas na ordenanza. En resumo, en todo caso, o que eu creo é que estamos un pouco invadidos de taxas. Ao final, no 2024 subiu a da auga, subiu a do lixo, medrou un 20% hai un ano, co que iso implica para as economías familiares, o IBI cun incremento do 20%, dicía, as terrazas, os toldos, en fin, bueno, que outra cousa non, pero aquí recaudamos. Logo, a modificación no servizo de conciliación. Bueno, primeiro, o servizo de conciliación, eu entendo que, segundo o noso o portavoz do Partido Popular, o concelleiro acaba de decir, é un premio o servizo de conciliación. Hai que premiar as familias. A conciliación eu entendo que non será un premio, que será un dereito que teñen as familias para poder desenvolverse, non só laboralmente, tamén a súa vida, en xeral. Entón, o primeiro hai que facer é darlo a coñecer un pouquiño antes do que se deu a coñecer este ano, porque este ano chegaron un pouquiño tarde, eu creo. Logo, segundo, o importante é que non tivésemos que estar no suposto de que non quedan prazas, porque, evidentemente, se quedan nenos, nenas e adolescentes fora, e de calquera servicio de conciliación, eu supoño que fará os cálculos igual que os fixo nas escolas infantís e da Galiña Azul, que non dan as contas da feira car da casa, pero o problema que temos é que non hai conciliación para todas e todos, entonces temos que escoller. E a min a escolla pareceme, canto menos, reprobable, porque non nos parece, en ningún caso, adecuado priorizar que as familias estén traballando antes que priorizar por renta, porque os gobernos, en todo caso, o que teñen que tratar é de eliminar as desigualdades, non de crealas. E a min pareceme moi ben que os membros da familia estean traballando, pero a miña pregunta, por exemplo, é, cando hai dous proxenitores traballando, que teñen unha remuneración aceptable,
van entrar antes os seus fillos e as súas fillas no servizo de conciliación ca os fillos e fillas de dous proxenitores que non teñan emprego ou de dous proxenitores que teñan unhas rendas menores. A pregunta é: vai contar a renda, sí ou non? Se non conta a renda, créase desigualdade. Non se iguala a población. Efectivamente, sí, se non conta a renda, créase desigualdade. E o que creo é que teñen, en todo caso, que centrar os esforzos en que todos teñan unha oportunidade e poidan gozar dela. A seguinte, a renda de inclusión. Eu estive vendo os datos do gasto neste punto, datos que daban vostedes mesmos, e, home, van chamar simplista, seguramente, pero eu creo que as cifras son pírricas. Se dividimos entre todos os veciños e veciñas, a última cifra que daban de 2025, ainda sen rematar o exercicio, pero daban 8.600 euros, 9.600 euros, algo así, menos de 10.000, o ano anterior menos de 10.000, menos nos dous casos que no 2023, e a miña pregunta é, bueno, se o dividimos dá a menos de 50 céntimos por lalinense anualmente. Sí, bueno, é todo moi simplista, aquí, pero iso é o que gastamos en colaborar, entendo, cos nosos fondos do Concello. Entón, para axudar a persoas que están nun momento complicado. Logo, entendo que se hai un maior número de solicitudes e cada ano baixa as persoas que reciben esa axuda, pois eu o que non entendo é cal é o problema, que pasa entre un feito e outro, que é o que non cumpren, non o teño moi claro, porque de feito na prensa fai pouco que saiu que tiñamos un aumento exponencial desas solicitudes, en toda a comarca, tamén en Lalín. E outra das preguntas é a burocracia, que vostede mesmo acaba de recoñecer que había cousas que eran innecesarias que estaban pedindo vostedes e que atrasaban a chegada desas axudas e que agora van eliminar. A pregunta é: as traballadoras e traballadores sociais son capaces de facerlle fronte a estas solicitudes, baixando a burocracia? Porque se estas axudas de inclusión son para feitos concretos, produtos de higiene, produtos de alimentación, produtos pago de facturas enerxéticas, se esas axudas son para cousas concretas, de momentos concretos, e a tramitación tarda meses, pois non sei exactamente se estaremos cumplindo co noso deber. E logo, bueno, claro, a verdade é que xa o lera no diario de Pontevedra e dixen eu, non pode ser que este entrecomillado o dixese o señor Avelino, pero efectivamente volveu-nos repetir hoxe aquí. Aquí isto axuda a emigrantes retornados, todos eles en situación regular no noso país. Entendín ben, non? A modificación é para iso. Bueno, primeiro, hai que facer que se sintan españois e galegos, dixo vostede. Ao resto dos inmigrantes, en vez de facer que se sintan españois e galegos, querenlle facer un test de españolidade, dixo o seu líder. Bueno, non sei se terán moi doado un malinés ou alguén que veña de Ghana ou alguén que veña de Marrocos pasar o test da españolidade, ou se terá máis fácil unha persoa que xa simplemente, por historia, ten capacidade de coñecer a nosa cultura e a nosa lingua. Eu creo que volven separar outra vez e pareceme lamentable, a verdad, sobre todo porque logo despois hai unha certa tendencia a utilizar o das axudas como unha arma arroxadiza contra a inmigración por descoñecemento ou por neglixencia oportunista, eu creo. Entón, que nos quede claro que esas axudas, pois non, para os fillos dos emigrantes retornados sí, que non temos nada en contra, ao revés, pero única exclusivamente para eles. Para os outros, pois cada un sálvese quien pueda, se chama. Gracias, Ariadna. Turno para o PSOE. Ten a palabra Alba Forno. Bueno, bo día a todos e a todas. Estamos diante dun pleno un pouco farragoso e con moita documentación que mirar. Despois de analizala toda, de analizar as ordenanzas, eu, teño que dicirlle aos señores e señoras do Partido Popular
que hoxe, debatemos as ordenanzas fiscais do Concello de Lalín e, polo tanto, a única oportunidade que temos no ano para decidir que modelo fiscal queremos aplicar ás familias de Lalín. E vostedes, unha vez máis, perden a oportunidade de poñerse do lado da xente e de baixar, por fin, a carga fiscal que levan soportando veciños e veciñas dende que vostedes decidiron aplicar a maior suba de impostos dos últimos anos. Para comezar, vou falar das ordenanzas que non veñen e das cousas que non veñen aquí. Vou falar do IBI. Eu non me vou a cansar de lembralo. Vostedes subiron o IBI máis dun 25%. Vamos a falar disso despois na moción do BNG, tamén subiron o ICIO, a licencia de primeira ocupación, etc. etc. E que nos ofrecen a cambio disto? Pois máis impostos, pero ningún servizo novo, ningunha mellora no día a día dos veciños e veciñas de Lalín. Quen antes pagaba 80 ou 90 euros de IBI, agora pasa a pagar 130 ou 140. Eu pregúntome que lle ofrecen a quenes pagaron esta subida. Dicían fai un par de anos, xusto antes das eleccións municipais, que vostedes eran liberais, que o diñeiro tiña que quedar no peto dos veciños e non nas administracións. Eu vexo que din unha cousa, pero fan totalmente o contrario. Mentres aquí soben os impostos, pois en Madrid suman só discurso dos ultras e din que os impostos son un pouco menos que un roubo. Eu creo que isto é a incoherencia en estado puro. Crespo pide en Madrid que se baixen os impostos, mentres aquí llos subeu e llos mantén altos. Eu creo que os socialistas temos claro que o problema non son os impostos, non? O problema é a falta de xustiza fiscal, é a falta de progresividade, é a falta de sensibilidade coas familias que peor o están pasando. En todo caso, o que dicía antes, é o que voto en falta neste punto que estamos a debatir, son as baixadas de impostos que non veñen hoxe a este pleno. Se falamos da taxa do lixo, por exemplo, que sí que ven a pleno, atémonos ás modificacións que traen aquí e, a idea de bonificar a quen se paga correctamente é boa, pero a realidade é que o colector marrón non está en Lalín. Este anunciaron non sei cantas notas de prensa, primeiro ia estar a comezos do 24, logo a finais do 24, e aquí estamos en novembro de 2025 e o colector marrón segue sen aparecer. Iso que cando se aprobou a subida da taxa do lixo na anterior ordenanza, dicían que, aludían un pouco a que subía o prezo porque se iba a implantar ese contenedor marrón que a día de hoxe segue sen existir. Unha vez máis, vemos como os concellos veciños e os concellos da contorna nos adiantan pola dereita e nós quedamos mirando para eles. Esta norma entra en vigor, o servizo non está operativo, non vai estar operativo en prazo, dende logo non hai cobertura máis que suficiente, despois de anuncialo anos seguidamente. Segundo o propio plan municipal, o colector marrón non estará totalmente implantado ata mediados do 26 ou ano 27, e, ademais, hai que dicir que agora mesmo só o plantexan para unha parte das vivendas urbanas. A quen se lle vai aplicar esta bonificación do 10% que plantexan aquí? Porque iso non o dixo. Pois ben, polo que pon aquí, eu entendo que só se comezará a aplicar nunha parte da zona urbana, deixando fora o resto e deixando fora a todo o rural. O rural, onde, ademais, moitas familias levan anos facendo unha boa separación do lixo. Esas familias non van poder acollerse a esta bonificación ou reducción do 10% na cota do lixo. Ademais, hai outra cousa que eu non sei e gustaríame que o explicara. Gustaríame saber con claridade cal vai ser o sistema de control e seguimento para sacar estas bonificacións, porque aquí plantexan que quen non cumpla con esa bonificación, quen se adira e logo non cumpla, pois que se lle vai a sacar a bonificación. Entón, a min gustaríame saber cal vai a ser o sistema para controlar se se está cumplindo ou non. En materia de conciliación, que antes falaba da modificación da ordenanza, eu creo que ven poñendo xa a venda antes da ferida. Non, xa está falando de que van quedar familias fora do servizo, ou que é probable que queden familias fora do servizo, e eu creo que aquí o que deberíamos estar falando é de como podemos garantir o acceso a este servicio tan prioritario para todos e para todas. En canto á taxa de emerxencias, eu voto en falta, non o vin, polo menos non o souben atopar, que se introduza algún criterio social. Non pode ser que unha familia con escasos recursos ou unha persoa maior que vive sola, pois teña que pagar unha actuación de emerxencia, dame igual se é das velutinas ou de calquer outro tipo. Eu creo que deberíamos, e nos propoñemos, incluir exencións por causas sociais deste tipo.
Se nos metemos a falar de política social, eu creo que aquí non podo deixar de referirme ás declaracións do señor Avelino. Presumía vostede nestes días de que esta modificación das ordenanzas inclúe medidas de apoio aos venezolanos retornados, aos fillos de retornados. Moi ben, eu estou de acordo en que hai que axudar a esas familias que volven e que necesitan adaptarse. E, ademais, os números son importantes, porque nos últimos anos deuse acollida en España, dende que goberna Pedro Sánchez, a 230.000 venezolanos que fuxiron do réxime de Maduro. Eu estou de acordo en que hai que axudar a estos, pero a estos e aos demais, porque teñen un deje separando os inmigrantes se son dun lado ou do outro, e parece que lle dan máis importancia á acollida destes que á de outros, a todos. Eu quero lembrarlle tamén aquí a vostede que hai un mes, cando o noso grupo propuxo ampliar as axudas do carné de conducir a toda a cidadanía e non só a mocidade, máis que nada para que máis xente poida acollerse a elas, incluídos os retornados venezolanos que di agora defender, pois desacreditou esta proposta, acusounos de querer convertir o Concello nunha ONG sanchista, de manipular o colectivo de inmigrantes, etc. etc. Bueno, hoxe presume de axudar a ese mesmo colectivo e eu lembrolle que a política social, dende logo, o que non axuda a isto son os dobles discursos. A nosa proposta era boa, era factible e era positiva para eles. Esta modificación, en algúns aspectos, conleva melloras, pero en outros non. Nós, fronte a todas estas contradicións que teñen vostedes e todo este enredo, o que temos son propostas concretas e propoñemos que se apliquen bonificacións do 50% no IBI para vivendas que incorporen placas solares, fotovoltaicas, térmicas ou outras instalacións de enerxías renovables. É unha medida que, ademais, se está levando a cabo noutros concellos, Vigo, Coruña, Ponteareas, etc. etc. Propoñemos que a bonificación do 95% do ICIO para obras que instalen renovables ou melloren eficiencia enerxética, en vivendas ou en edificios, danos igual. Propoñemos a bonificación do 75% no imposto de tracción mecánica para vehículos eléctricos ou de cero emisións. Propoñemos a bonificación tamén do 90% do ICIO para a instalación de puntos de recarga eléctrica en garaxes privados, comunitarios ou públicos e, por suposto, propoñemos unha baixada no IBI que vostedes subiron e a eliminación das plusvalías. Estas medidas son perfectamente legais, son aplicables e son útiles. O problema de fondo é que, en la lín o goberno ten ese afán de recadar e de utilizalo para cemento e, además, que temos un alcalde que boa parte do tempo deixa o Concello sen dirección para atender os outros cargos. Estas ordenanzas son un reflexo dixo un goberno que segue mantendo os impostos máis altos dos últimos anos, un goberno que, ademais, non aplica medidas se falamos de sustentabilidade, como está facendo case todos os concellos, e un goberno que, ademais, segue máis preocupado por recadar que por mellorar a vida dos veciños e veciñas. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra Teresa Varela. Bueno, bos días a todos e a todas. Empezamos polas ordenanzas que levan unha contraprestación económica e despois imos degranando todas. Na de expedición de documentos administrativos era lóxico sacar o cobro dos atestados porque era algo que traía moitos problemas e moitos conflitos e adecualo á bonificación das familias numerosas, xa implica a lei, co cual aquí realmente non se fai nada que non obliga a lei. Entón, non ten sentido tampouco que o venderas porque non hai nada que non se faga obligado. En canto á taxa do lixo, é certo, e dixéchelo, que nunha das propostas de modificación de taxas que se fixo desde este grupo, esta foi a que nos aceptastes de todas as propostas. Eu quero dicir que nós sí que somos respetuosos, é un grupo de palabra, sí que oímos manter o sentido do voto, pero tontos non somos. Entonces, meter a reducción do 10% é tanto como non meter nada. E iso hasta yo digo oral. Non yo digo a que lle fala. Dillo oral que deberían meter un 20 ou un 25. Teñen un informe no expediente. Despois, para que sexa aplicable, é cando se metan os contedores marrós, é dicir, non agora, cando se metan, que non se sabe. Os contedores marrós podían estar neste Concello desde o ano 2016-2017 se o Grupo Popular non votara en contra naquel momento. Entón, volvémolo a retardar. Despois, ainda ten que ir á Xunta de Goberno, que aí non escoitaron moi ben o que lle dicía oral e non fixeron a modificación según lle decía,
Entonces, bueno, os técnicos desta casa son o suficientemente solventes cando non o fixeron, entendo que o estimaron así correcto, de que o teñen que aprobar na Xunta de Goberno e despois leválo a aplicación no trimestre natural posterior. Pero, sin embargo, cando se trata da retirada, sí que o fan a efectos retroactivos de inicio do ano natural no que non se cumpla, ou así o pon a redacción. Despois, claro, non nos din que escrito de adhesión imos facer, nin como se vai facer, nin nada, porque, bueno, aquí estamos cunha ordenanza, entendo, pero sí que estaría ben que se acompañara para saber a que nos enfrentamos e o que lle ten que decir que vendeu como a millor rebaixa que se facía, unha familia normal baixa o recibo 2,5 euros, co cual moita xente non vai perder nin o tempo en vir facer un escrito de adhesión. Pero, se son familia numerosa ou risca, non lle chega o euro, co cual esa é a gran rebaixa fiscal que fixeron vostedes este ano. Pono no expediente, Abelino, non o estou inventando. En canto á taxa pola prestación dos servicios de emerxencia, vostede di que é para adecuar a taxa aos metros da mangueira. Mire, non. Dillo clarísimamente o informe do señor tesorero e pon que é para actualizar os precios e equilibrar o coste do servicio ca costa da taxa. Pono no informe, é dicir, entonces, moi ben, pero non se reduce. Vale, pois analicia pormenorizadamente. E, como sempre, non sei se viron o informe ou se viron a documentación toda, hai un informe económico que para min é importante que nin siquiera está asignado. Está colgado na web. Despois, a taxa de entrada de vehículos. Usted díxonos que isto é porque así o Concello pode actuar e pode adecuar as beiras rúas. Mire, señores veciños, non. O que lle están facendo é que pola chapa de Ovado antes cobrábase 6,81 euros, que levaba anos sin cobrarse, pero agora queren imputar ao veciño que pague os 45 euros que lle cobra ao Concello por esa chapa de que nos avisa de que aí hai un vado. Pero, ademais, vostede o que fai é que resulta que o Concello sempre pode actuar. Entonces, se isto agora nos veñen a adecuar as beiras rúas e non lo tarifan, a miña pregunta é, cando me veñan a arreglar a pista, tamén a van a tarifar, porque visto isto, ás veces as cousas pequenas e sinxelas poñen o reflexo de cousas futuras que para min sí que teñen certa entidade. Porque eu aquí cobado, se vou ter que pagar, non só que me adecúen para subir o lousado que se decide poñer, pero se deixo de utilizar o vado, tamén me van pagar para volver a acera a situación de que non haxa esa baixada, pois entón realmente, se isto é un reflexo do que nos vai vir a futuro, pois creo que é bastante significativo. En canto á ordenanza de modificación das condicións de acceso aos campamentos, estou totalmente de acordo que hai, campamentos e servicios de conciliación. Eu o que centrábame xa, Abelino, nos campamentos, e está moi ben feita a corrección, porque engloba as dúas cousas, está moi ben que teñamos en conta os dous pais traballadores, já moi xusto, porque a conciliación é moi necesaria, e realmente hai nenos fora, e ti sábelo e sufríchelo, entendo que é finito e hai uns límites, pero sí que se saque e se excluya o tema renta, tampouco non me parece de todo equitativo ou xusto polo feito de que cando os que estamos nesta bancada tiñamos responsabilidades de goberno e modificamos a ordenanza dos campamentos para garantir que os nenos tuveran unha comida quente durante as vacacións. A min parecía imposible, cando estábamos gobernando e nos lo trasladaron desde servicios sociales en Lalín, nun entorno rural, esa situación, e cando nos la puxeron encima da mesa, nos vestímola para poder que nadie se sentira discriminado, nin que nadie non poñer... Eu creo que hai determinadas cousas que están fora da política. Entonces, axudarlle a esas familias a que o seu fillo teña unha comida quente, creo que debe estar fora de toda política e de toda foto. Vos facedes ás veces outras cousas distintas, pero para iso temos criterios distintos e xeitos distintos de facer política. Entonces, que a min dame medo esta modificación, se iso vai detraer esas axudas que se facían con guante blanco. Non é que ao mellor non
esa familia non teña outro tipo de axudas, pero é que ás veces estamos nun colectivo moi sensible e facelo con mau esquerda pois está moi ben e non se pon esa situación encima da mesa. Polo que respecta a nova ordenanza reguladora do procedimento de concesión de axudas de inclusión social do Concello de Lalín, o grupo de compromiso, todo o que teña que ver con beneficios sociais vai sempre estar de acordo. Se nós tuveramos a responsabilidade do goberno, redactaríamos de unha forma distinta e faríamoslo probablemente doutro xeito totalmente distinto á hora de incluir colectivos, sacalos ou redaccións de algún parágrafo que hai por aí. Pero, bueno, todo o que sea unha pequena axuda que poida repercutir en alguén, nós imos estar a favor. Entonces, a min sí que me chama a atención que ti queiras botar a pelota a outras administracións, porque a que lle fala só pensa en Lalín, é dicir, a vinculación política que tena con Lalín. Entonces, que fan esta ordenanza porque outras administracións que o tiñan que facer non o fan. A min dame igual sempre que esas axudas cheguen. O tema Abelino é, perdona, que che corrixa, se te vas á parte de requisitos, isto só vai cubrir a xente que non accedeu a axudas de outras administracións, co cual estás te contradicindo no que dis, co que pon o conglomerado. Pero, claro, entonces non digas que vas a cubrir outro que non cubre, as outras administracións non fan os seus deberes e resulta que ti estás facendo unha exclusión á hora dos que acceden. Bien. Entonces, desgraciadamente, os que non cumplen os requisitos, que en moitos casos son xustos e equitativos, é dicir, se non cumples para ter unha axuda que non chadean, pois tampouco as van a cumplir para que se lle dé desde aquí, co cual a carga que vai repercutir no Concello é ningunha, pero se hai algunha familia, persoa beneficiada, bueno, pois este grupo xa se dá por satisfeito. Sí que me chama a atención que reiteraches varias veces que isto era feito con xusticia, responsabilidade e sentido común. Bueno, pois eu vou concluir rapidamente e brevemente que a carga impositiva de Lalín nin é xusta, nin é feita con responsabilidade, nin é feita, para min, cunha persona que teña sentido común. Non é xusta porque temos máis carga impositiva que nunca, desde que vostedes gobernan, subiron os impostos. Responsabilidade, para min, permítanme que yo diga, é cero, cando vostedes poderon amortizar xurros e non o fixeron. Non, podeche levantar expedientes onde non se amortizou nada e só era firmar un decreto. E eses xurros estánse pagando. Se eses xurros non os houbera que pagar, ao mellor a carta impositiva podía ser outra. E o sentido común, se este é o seu sentido común, incrementar a carga impositiva de Lalín, os señores veciños teñen que ver que ese é o seu sentido común. Eu sí que lle digo que é o seu sentir, por desde que están, subiron IVA, ou subiron IBI, subiron ICIO, rescataron plusvalías que quen lle fala no seu momento que habían baixado IBI, pensaron que baixara o ano seguinte. Perdona. Non, pero remato despois tamén, sino na súa capacidade de afogarnos sacaron nolas de cuajo e daballe igual o informe en contra da tesorería da intervención con tal de sacalas. Entonces, ese é o seu sentido común. Nós imos manter o sentido de voto batado con Rafa, porque sí que somos de palabra, pero sí que non somos tontos e non nos deixamos enganar. Moitas grazas. Gracias. Teresa, turno para Abelino. Quedamos en que o segundo turno eran 5 minutos. Ben, vou intentar contestarlle a todos. Hai momentos no que os escoitas e dis, Dios mío, que bonito é ser oposición, despois daste de conta e dis non, porque ti como goberno xestionas e sabes como é a realidade, porque claro, cando se está na oposición pódese falar. Calquera que os este escoitando, por un lado, que xa se falaremos tamén despois deso, por un lado estános exixindo que gastemos máis en todo o que están falando e por outro lado estános dicindo que hai que baixar os impostos, é dicir, que están facendo. Sí, eso é moi máxico, pero saben cal é a situación? Que despois tamén falaremos del. Cando vostedes gobernaban, para que a xente nos entenda, o Servizo de Axuda no Fogar, que falaremos despois del, por exemplo, vostedes sacábano por 559.410 euros. Nós hoxe temos sacar por 2.077.883,86 euros. Iso é a diferencia, que non é responsabilidade súa, que é do que subiu a vida e de como está a vida. Pero
pero claro, hai que poñernos, pois hai que poñernos claro en que nós só un servicio como o SAF, desde que vostedes gobernaban hasta que gobernamos nós, se nos incrementou 1,5 millón. Claro, de momento nós non temos varitas máxicas para dar aí os servicios e sacar os recursos do aire. E sabendo que temos unha carga impositiva moito máis baixa que a maioría dos concellos da nosa categoría. Pero vamos por partes. Contenedor marrón. Falaban vostedes, eu reto á señora Fernández e á señora Forno que nos digan que só o Concello de Lalín ten o núcleo urbano completo a día de hoxe reciclando e separando para o contenedor marrón. Respondo eu, ningún. Porque, evidentemente, os plazos que lle deron a todos os concellos, ninguén os cumpriu. Todos vamos avanzando pasiños a pasiños. Hasta o señor Abel Caballero criticaba o sistema e recoñecía que non estaba funcionando na cidade de Vigo. Reto tamén á señora Fernández que me diga a que personas se lle cobraron polo retirar os niños de velutina neste ano, porque xa era algo que a ordenanza estaba igual. Entón, reta a señora Fernández que me diga a quen lle cobramos. Depois tamén fala das bonificacións de familia numerosa, dicille a señora Fernández que, claro, descoñece as ordenanzas, porque este ano non se tocan nada. Eso xa estaba así de vello e de outros anos, non modificamos nada. Entón, vostede descoñece como funciona eso. Claro, despois falanme do Concilia. Mira, señora Fernández, o Concilia non é un premio. Claro que non é un premio, pero é un servicio de conciliación. Chámase Concilia, que se dá ás 7:30 da mañá hasta que os nenos entran ao cole. Para conciliar. Servicio de conciliación. Falaba vostede que chegamos tarde. Mire, tuvemos récord de solicitud este ano. Sabe que fixo este goberno? Da maneira que puidemos, incrementamos as plazas e incluíronse a todos os nenos que solicitaron o Concilia. Incluso algúns no Colexio de Prado, facendo un caixe de bolillos, fomos capaces ao final de darlle plaza a todos os cativos que os solicitaron. Eso foi o que fixo este goberno. Eso non quere dicir que para o ano, se volvemos ter outro récord máis, e outro máis, pois chegará nun momento en que o Concello non vai ter capacidade para dar cabida a todo eso. E, por suposto, se para vostede está moi mal, para min non. Premiar as persoas que traballan por riba das rentas nun servicio de conciliación. Para min é o correcto e o axeitado. Por eso supoño que vostede estará no Bloque Nacionalista Galego e eu estou no Partido Socialista. Perdón. Acabo de marcar moi Yolanda Díaz, pero non pasa nada. É culpa do seu barullo que non me deixan intervir. É culpa do seu barullo. E despois, claro, señora Fernández, señora Forno, que vostedes falaban, claro, eu dígolles que contra o discurso que vostedes falan sobre as persoas que chegan ao noso Concello, eu aplicolle, a este goberno aplicámoslle o sentido común. Aplicámoslle o sentido común. E o sentido común di que aquí temos un discurso que é moderado e sensato. Moderado e sensato, sí. Mire, ese discurso é moi sencillo. E é dicir que Galicia e Lalín foi e quere seguir sendo unha terra de acollida. Pero a inmigración que se recibe ten que ser ordenada, regular e seguro. E, sobre todo, facéndonos unha pregunta, que inmigración chega e cal é a que necesitamos? Porque a mellor maneira de integrarse a este país é poñerse a traballar, estar traballando. E aquí pódese vir, pero hai que vir co obxectivo de poñerse a traballar. E isto é así, tan sencillo, e é o sentido común, señora Fernández, inda que a vostede non lle guste. Logo vostedes, e continuo contestándolle, claro, decíame a señora Alba Forno, claro, falaba do colectivo, neste caso, dos fillos retornados. Mire, é que as persoas de fillos retornados xa teñen condicións totalmente distintas tamén polas outras administracións. Non é algo que nos inventemos desde o Concello de Lalín. Para chegar aos requisitos de nacionalidade, integrarse neste país e ter contratos, ter permiso de traballo, xa teñen unhas condicións distintas normativamente no resto das administracións. E nós o único que facemos tamén é adaptarnos e intentarlles axudar. Iso non ten que ver que vostedes o que propoñían era pervertir o que se sacara unha axuda para os xóvenes e para sacar o carné, que non ten nada que ver co que nós sacamos, porque vostedes sempre intentan mesturar todo. Despois, señora Forno, falábame dos coches. Recórdolle que o Concello de Lalín é o concello dos de máis de 20.000 habitantes cos impostos para os vehículos máis baixos de Galicia. Se non busque os datos, eu invito a vostede que os busque e que os publique se o que estou dicindo non é verdad. Somos dos concellos de máis de 1.000 habitantes cos impostos dos vehículos máis baixos.
Logo, señora Teresa Varela, mire, vostede falábame de que decía que outras administracións e que despois é que non ten nada que ver, vostede mesturou. Eu digolle que a día de hoxe, como o Goberno do Estado non aproba uns orzamentos, o IPREN está totalmente desactualizado. Entón, que pasa? Que cando veñen facer unha solicitude, os importes do que costa hoxe a vida se nos desfasan con ese porcentaxe do IPREN, porque o IPREN non se actualizou e a vida seguiu subindo. Entón, o que facemos é que se antes tiña que ser o 80% do IPREN, agora aumentamos ao 90% e logo, non dera ao 100, aumentamos ao 110%. Claro, vostede fala tamén despois da reducción da taxa da basura e intenta aquí ridiculizar 2 euros, quero dicir, vendeu-no como se nada. Claro, é que os recibos da basura familiares que estamos falando, que non estamos falando, de que importe estamos falando? Canto é un recibo mensual, un recibo trimestral dunha familia do casco urbano? Canto é o importe? É 18 euros, son 18 euros única. Entón, claro, vostede fala aquí de 2 euros como se fora chiste, claro, que falamos dun importe de 18 euros, non podemos bonificar 10 euros, claro, evidentemente. Entón, vostede, podemos, pero non, señora Teresa Varela, se quere seguir facendo demagoxia, claro, podemos... É máis lle digo, claro, poderíamos hasta financiar a basura se non fora porque o Goberno do Estado nos obligou de que hai que cobrar á xente o que costa o recibo da basura, que así hai a que hai montada en todos os concellos de Galicia, porque o Goberno do Estado nos meteu un tasazo aos concellos donde nos obliga que a xente ten que pagar o recibo da basura. E se non comprobe o que pode ver o que está pasando, por exemplo, en Cangas do Morrazo, que son todos dos seus partidos que están gobernando, non hai ningún do PP, e poden ver o que está a suceder en todos eses sitios. E é porque nos obliga o Goberno do Estado en todos os concellos. En definitiva, e eu xa para ir concluindo, para ir finalizando a miña intervención, vostedes como oposición hoxe fixeron o papel que tiñan que facer. Eu comprollos, claro que sí. Eu o que teño claro é que a veciñanza que nos escoita saben que se nunha casa se ingresan 100 euros, non se poden gastar, un mes podemos gastar 102 e outro mes podemos gastar 103, pero non todos os meses se poden ingresar 100 euros e gastar 102 ou 103. E tamén lles digo que falan vostedes de todo eso, que escollan, porque con todo o que invertiu este goberno, que escollan e non digan, é que nós non sei que, non, díganme que obras e nestes 6 anos que levamos gobernando, que obras non lle farían e que melloras, porque collemos un concello, pois como collemos e fixemos un paquete de inversións extraordinario para seguir mellorando o rural, para seguir mellorando o casco, para seguir dando servicios. E aquí está moi ben falar, pero digan puntualmente, obras por obras, se alcantarillados, se que pista, se que o servicio do SAF non nos reforzarían como reforzamos, díganme que obra non farían vostedes neste concello, porque é moi fácil dicir, non, é que xestionan mal. Moi ben, pois díganme vostedes como farían o paquete inversor que temos nós, os servicios que temos, as actividades que facemos e todo o que damos, que somos referencia en Galicia, explíquenme vostedes como farían todo eso. Moitas gracias. Gracias, Abelino. O segundo turno, Ariana, ten a palabra. A ver, primeiro di o señor Abelino que bonito é ser a oposición. Bueno, é que yo preguntar ao señor Feijóo non parece que este moi contento facendo oposición, nin que este disfrutando moito. Bonito non, dixo fácil. Pero, si, non, dixo que bonito é ser a oposición. Entre comilleino, polo tanto, dixo que bonito é ser a oposición. Hai que lle preguntar ao señor Feixóo. Que lle parece de facer a oposición, que non se lle ve precisamente cómodo. Logo, mira que houve un goberno, chámelle demagóxico ou non, houve un goberno que non fixo o mesmo que vostedes. Houve un goberno doutra cor, na que nós participábamos, que non fixo o mesmo que vostedes. Vostedes o que fixeron foi recuperar impostos e subilos, plusvalía, ICIO, IBI, terrazas. A min pareceme que non se está facendo o mesmo dende ambas partes. Vostede chámalle demagoxia, explíqueme. Son realidades diferentes. Logo, a min pareceme moi ben que bonifique, que reduza, chámelle como queira, o do contedor marrón. Pero que non ten contedor marrón. Que medida nos ven vender? Que non teñen contedor marrón, que van atrasados. Non existe o contedor marrón. Existe o contedor marrón? E non o vin. Van. Claro, vas vender a bonificación sin ter o contedor marrón e sin ter data para poñelo?
Non nos quero ver. E ainda que os quixera ver, eu vou pola rúa e non nos vexo. Que ese é o problema que teño. Estou tranquilísima. Eu estou tranquilísima. A quen lle pasou dos niños da velutina? Importante. Non, eu cousa ruim non prea, César. Non, tranquilo. Hola. Sigo, César, non estou ben, sigo. tranquilo. Non me desmayei. A quen lle pasou dos niños da velutina? Mira, a min chamaronme veciños para decir, non, eu chamei e dixeronme que me iban cobrar 30 euros e xa o matei eu, deixei no quedar, matei no eu, sí, na xesta, por exemplo, entre outros. Así que non me diga que invento, porque non invento. Eso pasou. Outra cousa que non nos vayan quitar porque a xente non está disposta a pagar. Vale. Como é o normal, vamos, iso é unha cuestión de SEAGA, da Consellería de Medio Rural, que debería ser de SEAGA, de Presidencia da Consellería de Medio Rural, de quen sexa, pero non se lle debería calcar a rural, iso xa é outro debate. E logo dime vostede que conciliar, pois conciliar non é un premio. Silabeollo, porque vostede a min tamén me silabea, debe pensar que estou xorda, ou que non sei de que falo. Logo, é unha pena, señora Avelino, que o conselleiro que está encargado da área de política social, de asuntos sociais, chámelle como queira, priorice as familias que traballan sobre as familias que teñen unha renda baixa. Eu non sei se sabe cantas familias están en situación de desamparo e de pobreza, de risco de pobreza, de exclusión social, pero eu creo que hai cousas que xusto dende política social son precisamente nas que temos que poñer o acento. Mais, di vostede que queren que veu cun discurso moderado, seica, que queren unha inmigración ordenada, regular e segura. Cando di segura, está relacionando acaso a inmigración coa violencia? Ou a inmigración coa delincuencia? Pregunto yo, porque ese discurso moderado non é. É máis ben de extrema dereita. Mire, emigrar, mal que lle pese a vostede, xa sexa de Venezuela, ou de calquera outro sitio, teñas o cor da pel que teñas, é un dereito humano, señor Avelino. Migrar é un dereito humano. O que vostede necesite a nivel laboral non está por riba dos dereitos humanos. Comprende? Entón, esa xente que ven, o 80%, ten un proxecto migratorio. Non sei se vostede leu algo sobre iso. O 80% da xente que chega aquí ten un proxecto migratorio, que logo levará a cabo ou non segundo as oportunidades que teñen moitos casos. O que non é de recibo é que se separe, porque se separa unha migración doutra é por algún motivo. Habrá algún criterio para a separación. Espero que me diga que criterio usa vostede para separar uns migrantes doutros. E mire, o mesmo taxazo da basura que nos caeu aquí, que vostedes botaban armaos á cabeza, pero que subiron a basura, foi o que pasou nas nosas alcaldías. E vostedes, cando as nosas alcaldías, as do BNG, subiron a basura, dedicáronse a ir ali a facer un escrache e tiveron que salir os membros do goberno local amparados por a basura. Mira aquí que diferencia hai de ser goberno nun sitio do Partido Popular e ser goberno noutro sitio e do Bloque Nacionalista Galego. Mire vostede a diferencia que hai do Partido Popular da opinión nun sitio a opinión non pasa nada. Queres máis tempo? Queres máis tempo? Partido Socialista, Alba, ten a palabra. Bueno, eu escoitei xa un par de veces que é facilísimo ser a oposición, invito a vir a esta bancada e se ve que tal, pois nos collemos as rendas. Digo, claro, porque é todo facilísimo, pero collelo non. Bueno, eu, en todo caso, eu creo que flaco favor lle fai ao seu propio partido e flaco favor lle fai a convivencia no noso Concello o discurso que está utilizando, non? Flaco favor lle fai sumarse ao discurso da extrema dereita unha vez máis e falar de inmigración nos termos no que falou. Non vou entrar xa máis niso. En canto ao do lixo, eu sigo á espera de saber para cando a implantación do colector marrón, pero eu quero velo, porque xa dixeron en 2024 que iba a ser a principios. Vale. Punto número 1. Para a semana vai estar implantado o colector marrón. Punto número 2.
cal teñen pensado que vai a ser o mecanismo de control, porque non o dixo e eu pregunteino. Sigo sen entender por que se propón esta bonificación ou esta reducción do 10% na zona 1, que ven sendo as rúas do centro-centro de Lalín, e non se propón para o resto do Concello, porque ademais é o que falaba antes, hai moitas persoas no rural que xa estaban separando dun xeito bo e facendo ben e non van a poder acollerse a esa reducción do 10%. Hai moitos que utilizan composteiros. Bueno, Abelino, en canto ao que falaba, que meteu aquí un batiburrillo, foi para arriba e para baixo, e eu fui apuntando e agora fago un lío. En canto ao que falaba da nosa moción do pleno anterior, non minta, é que non pedimos ninguna axuda nova que non exista, simplemente pedimos que abriran esa axuda dos mozos para toda a cidadanía para beneficiar a todas as cidades, porque fai falta. E se non, pregúntello aos empresarios, sobre todo, se quere, aos do seu gremio, e saberá que fai falta. O que pedimos en canto aos vehículos eran bonificacións para vehículos eléctricos, algo que se está a facer na maioría de concellos da contorna. Mais que nada, é unha medida pequena para fomentar a sustentabilidade. Da conciliación, insisto, é moi importante para asentar poboación, é moi importante para o mercado laboral, é moi importante para os nenos e nenas, para os pais e nais e tamén para as empresas. E é importantísimo, é imprescindible, baixo o meu punto de vista, asegurar o acceso ao servicio de conciliación para todos e todas. E digo de verdade, sen isto é imposible que os pais traballemos, é imposible que os pais conciliemos e é imposible asentar poboación. E repito, eu creo que o máis importante das ordenanzas que veñen hoxe aquí é o que non ven. É o máis importante. Non ven a baixada do IBI, non ven a baixada do ICIO, non veñen bonificacións en materia de sustentabilidade, seguen coas plusvalías, seguen coa primeira ocupación, seguimos coa subida do lixo, a pesar de que este contenedor marrón a día de hoxe non existe no noso Concello, non está implantado, é que cando se implante, se vai a implantar nunha parte do noso Concello, pero a gran maioría do noso Concello vai a quedar fora destas bonificacións e vai a quedar fora da utilización do contenedor marrón. E falando de recollida de lixo, non, o Goberno do Estado non é quen lle obriga, foi unha directiva europea que se traspuxo ao ordenamento español. E vostede sábeo. E tamén sabe que esta directiva bonifica a quen xestiona ben os residuos, cousa que non fai Sogama, que é un ente dependente da Xunta de Galicia. E por elo nos penalizan a todos e todos os veciños do Concello de Lalín. E mire, eu non ia sair con este tema, que é algo que eu non suelo tocar, pero é que me puxo a pelo. Falaba vostede da subida da vida, falaba vostede da subida do custo do SAF, comparaba os custos do anterior, do goberno de coalición como en Lalín, cos custos que vai a ter ora o SAF. Sabe vostede tamén o que subiu no noso Concello? Quer que yo diga? Sabe cantos miles de euros subiu o gasto en salarios en persoal de goberno? É que me puxo a huevo, comparou o custo do SAP do anterior, claro, compara o custo do SAP, compara, a ver se podo terminar, xa que termino, compara o que subeu porcentualmente o custo do SAP dende o goberno de coalición e vamos comparar o que subeu tamén o custo dos salarios de goberno e asesores. Eu creo que non tiña outra opción e non tiña outra saída, e remato. Gracias. Turno para compromiso. Teresa, te la palabra. Bueno, Abelino, xestión e coherencia. Dúas palabras que me gustan a min moito. A que lle fala sempre aplica a coherencia e creo que o puxen de reflexo moitas veces, porque se algo nos pedíamos no seu momento, seguímolo mantendo. Vostedes díronos leccións de SAF, leccións de reparos, un teatro. Bueno, vostede non estaba, pero refiero ao Grupo Popular, é dicir, non me dirixo a vostede personalmente. Leccións de reparos, levantáronse nos reparos. Nas ordenanzas fiscais propuxeron modificacións, viñan cunha proposta de reducción, como sabían que contaban co coro suficiente, modificábana. Entonces, creo que a súa coherencia é nula, porque a que lle falaba, por exemplo, poño o exemplo dos reparos, que agora, como xa é algo tan
reiterado, xa non entramos nin a debate porque sempre lle contaríamos o mismo aos veciños, pero non deixa de ser importante que anos despois siguen vindo as mesmas facturas reparadas. E, aínda que hoxe veña o contrato do SAF, pois isto ainda vai coletear, e sábeno vostedes tamén como a nós. Nós, cando nos consultaron de cousa que agradecemos na proposta de baixar ou de ter en conta para baixar a carga fiscal, bueno, pois puxamos encima da mesa, pois baixar varias. Entonces, bueno, as negociacións son de máximos e de mínimos, entonces, bueno, acadamos. Pero a mí sí que me chama a atención que vostede rebatíame o do recibo da basura. Entón, eu aquí teño un informe técnico económico no que me di que o recibo ordinario trimestral en recibo de familias de escaso normal é de 25,95. Entón, eu non falaba de 2,59 € ni non quería levar a demagoxia, porque, mire, a que lle fala, creo que me poden tachar de todo, pero non de demagoxia. Nunca utilizo a demagoxia nin na miña vida personal, nin na miña vida política. Co cual, entendo que é contienda e debate, pero a min, demagoxia, cero. O informe está aquí, e leo-me páxina a páxina, porque hasta detetei o que estaba sin firma, que vostedes non o fixeron. Despois, usted hoxe dinos que foi moderado e sensato. Permítame que o dubide. Nin foi moderado, nin foi coherente na súa exposición insensato, porque nos quixo vender un fume que realmente non lle compra ninguén. E a min faime moitísima gracia cando nos di que comparemos a carga impositiva deste concello de 20.000 habitantes ca carga impositiva de outros concellos de 20.000 habitantes. Moi ben, imos tamén comparar a renta per cápita, e aí sí que teño que decir con pena que nos temos a renta per cápita máis baixa. Entón, cando nos equilibremos renta per cápita, pois tamén podemos equilibrar carga impositiva. Faime tamén gracia que vostede di que como subiu o coste, pois que hai que subir a costa impositiva aos veciños. Entón, suba a vida e o seu xeito de axudar aos nosos veciños é afogalos máis. Subimos a carga impositiva. Despois dinos que o Goberno do Estado, que é certo, é dicir, hai unha lei, é dicir, eu eso non o debato, de que nos obliga a recollida selectiva do lixo. Eu eso non yo rebato, é unha norma que ven de Europa e que hai que transpoñer e aplicar. Pero que casualidade que este Concello podía estar exento de ter que aplicar eso, se a bancada do PP, cando este Goberno trouxo de poñer os contenedores marrós, e seríamos un exemplo, yo un Concello, que estaríamos na boca de todos, porque xa os tiñamos en aplicación e xa os estábamos usando. Entón, non veñamos botando culpas fora cando as culpas as temos na casa. Entón, a miña pregunta é, porque como vostede é así coherente e sensato, a min gustaríame toda esa xente que antes criticaba nas redes que o seguira facendo abertamente, porque todos facemos cousas boas e cousas malas. A que lle fala tamén. E dos erros e das críticas constructivas é do que aprenda a xente. Entón, eu boto de menos esa crítica nas redes sociales, esa crítica pois no ruxe da xente de cando imos tomar un café, e que esa xente libremente e os nosos veciños libremente nos dixeran que canto lle millorou ca súa carga impositiva á vida, que canto lle millorou ca súa carga impositiva aos servicios aos que teñen acceso. E voulle para concluir dicir unha cousa, que fácil é ser goberno cando teñen na bancada da oposición unha oposición construtiva que ten ante todo altura de miras, porque este grupo que lle fala apoiounos na axenda urbana para poder acceder a subvencións europeas e fixo dun xeito construtivo do mesmo xeito que fai moitas outras aportacións. Moitas grazas. Moitas grazas. Remato, non? Como é o proceso, César? A ver. Ben, pois pecho eu, que xa me chegou de historia. A verdade é que permanecín impávido. Dice así o César. Permanecín impávido en todo este debate, é dicir, que non me inmutei demasiado, porque
encontreime con Cabelino, se me cambia de partido enterome en directo. Entereime de que por parte do Bloque Nacionalista Galego, pois as nosas ordenanzas non as leron a fondo. Entereime que Teresa sí as leu a fondo, que as coñece mellor que a ninguén. E tamén me enterei que Alba, pois, que pudo estudiar máis este pleno, pero bueno, non me queixo. En definitiva, mirade, cando tocan o tema das ordenanzas, por favor, sabedes que cada un fala da feira según lle vai nela. Porque é certo. Outro día comprei un libro que está demostrado que os refráns populares están cargados dunha ciencia empírica que non hai nada que os supere. Aí ni siquiera a inteligencia artificial, que agora vale para todo. Entón, como cada un fala da feira según lle vai nela, dependendo de onde estés, falar dunha maneira ou doutra. E mirade, Tere, ti dis que non és demagóxica, pero mire, eu non conozco a ningún político de momento que non arrima asco a súa sardiña. É lexítimo. E cando un político arrima asco a súa sardiña, fai demagoxia. Porque eu teño que dicir que ti és malo e eu son bo. Teño que dicir que ti o faz mal e eu fago ben. Dá igual onde estemos. Pode estar a ti aquí e eu aí ou viceversa. Por lo tanto, sí que somos demagogos os políticos. E sí que practicamos a demagoxia todos os días e fiestas de guardar. Non vos quepa dúbida. Agora ben, o Concello de Lalín non é que sexamos os reis do mambo, pero somos un concello razonablemente ben gestionado. Si comparas, eu ás veces queixome internamente do funcionamento do concello, porque penso que ao mellor os funcionarios podían dar máis de sí, que o penso, E claro, como dixo outro, vos sabedes aquel dato que lle pasou a Fraga Iribarne na embaixada de Londres, donde preguntoulle, íbase presentar ao primeiro ministro, e preguntáronlle, dixolle Fraga un asesor, mire, por favor, podía dicirme con que lle podo entrar ao primeiro ministro para non fazer así o ridículo, e dicille un asesor, pregúntelle por a súa señora. E chega Fraga onde ao primeiro ministro e dille, que tal súa señora? Dixo, depende con quen se la compare. E non é o mesmo, aquí depende con quen nos comparen. Dentro da media, nós estamos por encima da media. Que non somos perfectos, xa o sabemos nós, non fai falta que nos digades vos todos os días, non fai falta. Non somos perfectos, cometemos moitos erros, moitos fallos, pero intentamos, eso sí, podolles asegurar que somos traballadores. O mellor non acertamos, pero traballo dedicámoslle. A esta casa dedícaselle moitas horas de traballo pola parte política do goberno, non lles teña dúda. Salimos de aquí moitos días ás 12 da noite. Agora, a alarma, temos un problema ca alarma porque se dispara ás 11 da noite e ás veces estamos aquí e temos que salir correndo para que non se dispara a alarma porque despois, ainda por riba, non hai ainda un concelleiro que sea para tallar a tempo. Entón, empeza a funcionar e queremos damoslle para pagar e para poñer. Non, é un problema porque non o damos desprogramado. Pero, bueno, andamos neso. Non, quero moitos días, asegúrolle que moitos días salimos de aquí tarde. É dicir, eu poño de exemplo, pero non somos exemplo de nada, pero somos exemplo de que traballamos. Eso sí, o Partido Popular aquí en Lalín traballa o mellor que pode. E fai as cousas o mellor que pode. E con respecto ás ordenanzas que levamos aquí, mire, o da basura, para que lles quede claro, vamos bonificar o 20% àqueles que collen o caldeiro. Despois votarán a ben o 10%, perdón. Despois votarán ou non, pero non temos outro medio de control. Diríamos ya a empresa que controle, pero non temos outro medio de control. Entón, agora cando se compran os contenedores marrós, que os imos implantar xa, estén vostedes tranquilos o antes posible, están xa en mercados, polo tanto, vámonos implantar inmediatamente, non podo dicir hoxe, ni mañá, ni pasado, pero canto antes. Os contenedores están aí, entón, vamos a repartir, pois, os caldeiros. O que colle ese caldeiro para botar o contenedor marrón, supónse que o vai utilizar.
Ao mellor os cadra algún utiliza para levar o pienso ás galiñas, pero non é o plan. Como pasou cos composteiros, que algún composteiro que demos por rural está para jardar o pienso que non lle vayan os ratos ao pienso. Pero non é a función do composteiro, pero que hai composteiros que están así no rural é certo. Por lo tanto, nós vamos dar os caldeiros. Aquel que pida o caldeiro ten dereito a esa bonificación. Despois cumplirá ou non, teremos que miralo e teremos que fazer un seguimento. É certo que esa bonificación é só por do casco urbano, porque no rural non vai haber contenedor marrón. E sobre o contenedor marrón, estimada Ariana, estimada Teresa, estimada Alba, non hai ningún sitio onde funcione ben, ningún, en toda España, vale? É un fracaso, pero é o que hai. É o que hai. Eu falei con alcaldes dos vosos, que o teñen implantado, algún ben cerquiña de aquí, e preguntei que tal, un desastre. Un desastre. Porque é un problema de mentalidade. E nós, se foramos ao mellor, se tuveramos a mentalidade dun centro europeo, ao mellor funcionaba mellor. Pero temos a mentalidade que temos, é a nosa, punto. Se a boa ou mala, é a nosa. Nós temos virtudes e temos inconvenientes, e eles tamén. Pero eles, por exemplo, as normas son máis dados a cumplilas e nós menos dados a cumplilas. Entón, o contenedor marrón vámoslo implantar sabendo que non vai funcionar ben. Porque non vamos ser aquí unha rara avis e que vai a ser o único sitio onde funciona. Se non funciona ningún, ben ves que estás poñendo o pescozo, porque xa sabes que non funciona en ningún. Por lo tanto, tampouco nos trae moita preocupación o feito de non haberlo instalado antes. Bueno, en vez de levar a zafañada, non, bueno, pero pillamos unha subvención ahora importante, e a Carol nos dá unha subvención, canto, Raquel? Canto? 160.000 euros. Entón, agora poñémolo e collemos unha subvención de 160.000 euros que non é pequena. Creo que podemos facer un bo plan. En todo caso, a ver, co tema das ordenanzas. Nós non queremos nin quitar velutinas, Ariana. Eu este ano quitei 7 ou 8 niños. E unha delas ben que me dou un bo agilloado. Pero quero dicir que as velutinas xa é unha cousa tan extendida que xa non hai forma humana. A min paparonme 2 anos as 5 colmenas que tiña. Este ano iban polo camiño. Salvei 3 de milagro escapando con elas para outro sitio porque ali non había forma humana. Entón, ao final, as velutinas hai tanto niño que non se dan quitado. Moita xente terémolos que quitar nós porque non se dan quitado. Se o quito ao Concello, hombre, se haga que nos ten que quitar. O que pasa é que ás veces se haga tarda algo e a xente algunha, ás veces tarda máis da conta, vale? Porque, pero é que iso vai seguir tardando, non hai medios para... Pero non hai medios para poder facelo antes. En todo caso, a ver, cando hai un niño, se hai unha persona que non ten moita mobilidade ou tal, non se vai poder quitar un niño pequeno. Pero se non un niño... Home, eu non digo que lle des cantes a variazos con el, pero é bastante fácil de quitar. Eu creo que levo quitado máis de 100 na miña vida. Os grandes non. Os grandes non. Pero por eso dixen con respecto ás velutinas, dixen xa ben claro, unha vez que vin que morreu o rapaz ese, bueno, o señor de Cospeito, de 55 anos, xa dixen que nós vamos facer algo, estamos traballando nun plan, pero un plan non para combatir as velutinas que son incombatibles, non nos engañemos. A velutina veu para quedarse, e agora xa hai outra que ten o cu amarelo, que xa anda lá por baixo e que vai subir para arriba, e que se vai xuntar canosa en Madrid. Bueno, esas cousas hai que convivir con elas, que son os novos tempos, e agora estamos todos velutinados, e non hai problema ningún, porque velutinas cada pasa hai máis no mundo, porque xente extraña no mundo hai en todos os sitios. Así que a velutina, como veu para quedarse, a nós non nos queda máis remedio que... A ver, a velutina, como veu para quedarse, non nos queda máis remedio que a convivir con ela. E iso significa que temos que arar cos bois que temos, non hai outra posibilidade. E non vamos dar quitados os niños en tempo e forma, probablemente, pero quitarémolos o antes que se poida. Pero nós non queremos facer negocio deso, ni moito menos. O Concello é dos que menos cobra por ese tema. E logo, con respecto aos vados, que vos chama a atención, os vados veu motivado porque Pablo e máis eu, percorrendo Lalín outro día, observamos que moita xente pide o vado e despois acondiciona como lle dá a gana a calle. Cortalle un anaco á acera á súa maneira e, nalgún sitio que non podía haber vado, ponlle un anaquiño de hormigón ocupando unha acera, unha louseta da acera, sin máis. Entón, cando un señor teña direito a un vado, ten que solicitalo, e quen vai facer a obra pertinente vai na facer o Concello e paga el.
Porque, senón, dade unha volta por Lalín e comprobaredes como parece a casa de Tócame Roque. Cada un fixo do vado como lle dou a gana. Nos autorizámoslo, aquí había 3 ou 4 centímetros, botoulle unha lamparada ali de hormigón, é como se lle caeran ali unha palada, así que botou alguén e despois, para cortar as aceras, xa vedes como están cortadas algunhas. Para que eso non ocurra, esa é a novedade que lle metemos aos vados, nada máis, para uniformar un pouco a cousa, E cando o señor deixe de ter o vado, xa hai que reconstruir a cousa, Teresa, claro que ten que pagar o propietario, claro, normal. Mirade, en ningún sitio dan pesos a 3 pesetas. E vos pensades que sí, pero é vos mentira, desengañadvos, caíde do cabalo. Non hai pesos a 3 pesetas. Entón, nós queremos cobrar poucos impostos e poucas tasas. Pero, a ver, eu pareceme ben que burreades, pero non é para tanto. Nós queremos cobrar poucos impostos e poucas tasas. Nós queremos cobrar poucos impostos e poucas tasas. Poucos. Pero, a ver, é que se me deixades falar, o mellor, despois de decidirme que teño razón ou non. Nós queremos cobrar poucos impostos e poucas tasas como calquer goberno que haxa en Galicia ou en España. Como calquera. Pola conta que nos ten. Pero, tes que manter un nivel adecuado de servicios. E os servicios costan cartos. Onde está a política? Para equilibrar o que cobras e o que das. E eu podo vos dicir que nesa porcentaxe, nesa proporción, Lalín é dos que máis nos podemos enorgullecer. Podolles asegurar que ven moito carto de fora, que non pagan os lalinenses e son servicios para aquí. Moito. E a min doime, porque se non saco peito para criticar eso, para dicer eso, moitas veces non saco peito, vístesme que sacara moito peito nos presupostos da Xunta de Galicia. Pois xa estou farto, non moito non saquei xustiño. Pero, sabedes unha cousa? Que o que viste nos presupostos da Xunta de Galicia é pouca cousa. Vai vir moito máis. Moito máis. Pero ídolo ver vos, non o vou ver eu. Ido ver vos. E algunha cousa que ibe de ver vos xa hai de ver na semana que ven. Non dentro da legislatura. Na semana que ven, ídelo ver. Entón, eu moitas veces non digo que traemos moitas cousas de fora, é para non xenerar envidias, sanas envidias. Porque despois, eu ainda me acordo cando tivemos unhas inversións potentes aquí, e había debate do estado dos presupostos da Xunta de Galicia. Entón, eu fun aquel día ao debate. Entón, había un diputado do PSOE, coñecido de todos vós, que iba a defender a parte do PSOE. Estaba na cafetería, e agarra, e colleume, queres pôr para cá? Colleu plan de presupostos, plan non, como é que se chama? Proposta de presupostos, ou non, proxecto de presuposto da Xunta de Galicia. Ese diputado do PSOE, portavoz do PSOE naquel momento, borrou a parte de Galicia e puxo Lalín. Plan de presupostos de Lalín. Eso pasoume a min, non mo contou ninguén. E o diputado socialista, que eu saiba, vive, aínda que agora non está na primeira fila. Por tanto, a ver, eu creo que ás veces nós algunhas cousas temos que ter donde quitalas por culpa de que para facerlle frente ao que nos vende outras administracións. Se non, non damos. Nós agora para facerlle frente ao plan edil vamos a intentar traer moito da Xunta e da Diputación para aportar eses 4 millóns e pico. E o que non demostrei do aí temos que ir a un crédito. Pero unha de dúas. Ou perdemos ou lle damos para diante. E nós optamos por darlle para diante e por sacalo para diante. E esa é a forma de medrar que ten Lalín. Por tanto, aínda que non vos parezca moi xusto, todo o que propoñemos hoxe aquí nestas ordenanzas é o mínimo que podemos propoñer. O mínimo, crédeme, é o mínimo. Podíamos propoñer moito máis, sí, sin dúda. Podíamos baixar o IBI ao 0,4 e dámoslo soportado. Non, porque se non o nivel de inversión baixanos. Donde sacamos os cartos para a nosa alicuota que temos que poñer? Non temos donde. Salvo que lle deramos un vero e saliran os cartos. Pero como non temos ese vero, pois non hai posibilidad. Así que, independentemente do que digan vostedes, saben, no seu foro interno, que temos razón. Así que
vamos a votar estes puntos. Eu agradezco vos. É certo que Rafa pideu a rebaixa da basura e lóxicamente por iso facémolo, e tamén ten un doble fin. Primeiro, que Compromiso fai unha proposta e aceptámola, e segundo, que tamén é unha forma de motivar que a xente recicle, porque o contenedor marrón vai funcionar regular, pero bueno, pero polo menos vamos a intentalo. Moitas gracias. Votamos o punto 4 primeiro. Punto 4. Votamos o punto 4. Como? No, votamos cada grupo, cada punto. Votamos os 3 puntos. Que pasou? Non oen. Que pasou? Abelino marcouse un Yolanda, pero non tanto, Non, pero nós cando gobernamos dicimos unha cousa e cando non gobernamos cambiámola, pero non dicimos o contrario, dicimos parecido, pero o contrario. Home, eu se queres digo a miña opinión, cando decidimos quitar as plusvalías é que vos, cando erades goberno, non dabades gastados os cartos que tiñades, de feito deixástenos 5 millóns de euros de remanentes. Entón, non dabades gastados, ou non gastar os cartos que tedes para que queredes cobrar as plusvalías. Non, pero en serio. En serio. Sí, sí. Esa é a política. Esa é a política. A política de... A política... Que non temos reglas fiscais. Pero, a ver, vamos a ver, por favor. Nós estamos cun corsé como o que estabades vos. Ou peor, o que pasa é que buscámonos a vida. Nós estamos cun corsé. Ti, hombre, xa me dirás, a ver por que temos que soportar o tema dos remanentes, que non hai forma de cambiálo, que se puxo nun momento determinado que estaba por aquí España e cando liberou non nos quitaron a soga indo aos concellos. Seguimos os concellos con elo. A Xunta non, e o Estado tampouco. Sí, pero o de Montoro salvouse daquelas. O punto 4, modificación das ordenanzas fiscais reguladoras de tasas para o exercicio 26. O punto 4, votos emitidos 20, a favor 11, maioría absoluta, falta o voto de paz, non 0, e abstencións 9. Apróbase por maioría. Imos co punto 5. Modificación da ordenanza reguladora das condicións xerais do servicio de campamentos e servicios de conciliación do Concello de Lalín. Votamos. Votos emitidos 20, a favor 15, e do Partido Popular e de Compromiso, en contra 2 do Bloque Nacionalista Galego e abstencións 3 do PSOE. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 6. O punto 6 é a aprobación da nova ordenanza municipal reguladora do procedimento da concesión de axudas de inclusión social do Concello de Lalín. Votamos. Votamos o terceiro punto. O punto 6. Paco, equivocastes. Votaste sí. No, é o punto 6. É o punto 6. Vale. Non, pensei que fora un erro, non pasa nada. Votos emitidos 20, a favor 13, o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego, e non ningún 0, e abstención 7 de Compromiso e máis do Partido Socialista. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 7.
autorización da compatibilidade do posto de funcionario do exercicio da actividade. Por o que me din, podemos pasar á votación directa. Votamos este punto, o punto 7. A mí tamén. Cecilia, di a Pepe que acabe pronto. Falta Noelia. A ver, primo. Votos emitidos 16, votos emitidos 20, a favor 17, abstencións 3 do PSOE e non ningún. Vamos co punto 4, inclusión dos núcleos rurais nos procesos de reestruturación parcelaria da zona de Cristimil e a zona de Galegos. Ten a palabra o concejal delegado de Rural, Marcos Mariño. Ben, bons días a todas e a todos. O punto que traemos hoxe é unha proposta de sentido común, a inclusión dos núcleos rurais de Cristimil e de un de Galegos nos procesos de reestructuración parcelaria das súas respectivas zonas. Esta proposta nace do diálogo directo cos veciños nas reunións celebradas o 4 e o 9 de setembro en Cristimil e en Galegos, onde a veciñanza expresou a súa vontade de que os seus núcleos formen parte do proceso ou non. Unha medida amparada pola lei e polo sentido común. A Lei 4/2015 de mellora da estrutura territorial agraria de Galicia establece que a reestruturación parcelaria ten como finalidade mellorar a competitividade da explotación, o aproveitamento racional da terra e a fixación de poboación no rural. A incorporación dos núcleos rurais a estes procesos non é un capricho, é unha maneira eficaz de conseguir estes obxectivos. Mellorar accesos e camiños, reorganizar parcelas dispersas, organizar ben os núcleos rurales e deixar os accesos, facilitar a actividade agraria e gandeira e modernizar a base territorial das explotacións. Non se pode falar de política agraria real se deixamos fora os núcleos onde viven e traballa a xente rural. Núcleos incluídos é a razón da proposta. A proposta inclúe os núcleos de Cristimil, Outra Aldea, Gondufe, A Barreira, Quintá, Sanxurdo e Mato, así como parte do núcleo de Insa e de Parroquia de Gresande, no caso da outra zona de Cristimil. É o núcleo de Toimil na parroquia de Galegos. Son lugares con forte vinculación con a actividade agrogandeira, onde moitas explotacións teñen as súas parcelas dentro do propio núcleo. A súa inclusión permitirá mellorar accesos, contracentrar propiedades e recuperar terrenos infrautilizados, ofrecendo oportunidades ás novas xeracións e favorecendo a fixación de poboación. Sabemos que hai veciños que sí que teñen dúbidas sobre esta inclusión, e mesmo outros que preferirían quedar fora do proceso. É comprensible. Cada reestruturación implica cambios, movimentos e adaptacións. Pero tamén é certo que hai moitas diferencias e moi grandes entre como quedan as concentracións nas zonas que entran ou non, tanto en servicios como en acceso e valor das parcelas. Por iso, como administración pública, temos que mirar máis alá do interese individual e defender o interese xeral. O futuro do territorio, a viabilidade das explotacións, a mellora dos camiños e o aproveitamento do territorio. É facelo con empatía, con información e con compromiso, pero primando sempre o interés xeral. Agora é a Xunta quen debe responder con axilidade e compromiso, incluindo oficialmente estes núcleos nos decretos correspondentes e executando con rapidez os proxectos. Porque non pode ser que o rural siga esperando mentres as administracións se perden en trámites. A administración debe ser máis áxil nestes procesos de concentración e reestruturación parcelar. Por iso, vos pido o voto favorable desta corporación para este acordo se remita á Consellería de Medio Rural e para que, dunha vez, Cristimil e Galegos vexan máis preto a finalización deste proceso. Moitas gracias. Moi ben.
Ben, imos pedir á Xunta que faga os núcleos rurales desas dúas parroquias, casi todos, menos algúns que non quixeron entrar. Que é unha mágoa, porque a diferencia entre entrar os núcleos ou non, tedela moi cerca daqui, en Sello e en Santiso. En Sello os núcleos rurales non quixeron que entraran, e ben vedes como quedaron. En Santiso e Méixome entraron, e ben vedes como quedaron. Por lo tanto, hai unha diferencia abismal que entre un núcleos ou non no total da concentración parcelaria. Pero, bueno, ao fin e ao cabo, non podes tomar unha decisión se a maioría dos veciños non queren. En este caso, bueno, en Galegos, só unha aldea, Toimil, entra no núcleo. Ali vai quedar para ver a diferencia. Cando se acaba a concentración de Galegos, vai quedar para ver Toimil e o resto dos lugares. Vai quedar patente o que a bondade da concentración parcelaria facendo os núcleos tamén ou non. Ben, intervencións. Ariana ten a palabra. Eu isto creo que xo falamos fai relativamente pouco ao alcalde un día que nos encontramos e estamos de acordo. Sobre todo iso se falou cos veciños e as veciñas. Eu entendo que xa hai un acordo entre eles, unha maioría... Comimos fader agora en Goiás. Vale, pois suerte. A ver se hai unha maioría, se hai unha maioría que quere iso, pois estamos totalmente de acordo. E eu aquí volvo a repetir outra vez isto que dixeches, que dixo o señor Marcos, vou chamar señor Marcos, pois parece un pouco unha carta de Navidad, porque que realmente o das parcelarias é escandaloso. O sea, nós podemos ter a intención toda, bueno, está moi ben meter os núcleos, pero o asunto é que aquí, neste Concello, eu fai relativamente pouco, estive vendo os datos, e hai de todas as zonas incluídas en procesos agora mesmo, na actualidade, hai só un 8% da superficie concentrada. Entón, para cando vai chegar isto? Porque eu, que andei moito polo rural, pois ando. A miña pregunta é, cando vai ser isto? Eu este ano vin que para todas as concentracións parcelarias nos orzamentos hai unha partida nos orzamentos da Xunta en Consellería de Medio Rural de 16,7 millóns de euros. E, bueno, eu non sei se sodes conscientes do diñeiro que fai falta xa solamente para darlle un adianto, bueno, nin rematalas, darlle un adianto ás que temos en Lalín. Entón, non pode ser que teñamos 10.000 hectáreas incluídas en procesos de parcelaria e logo teñamos rematadas 900. Hai veciños aquí, de feito, temos un exemplo en Medela, no que viven en parroquias que levan máis de 10 anos esperando por uns títulos, e que iso non pode ser. O sea, non pode ser porque iso, bueno, pois trae consigo eivas que logo eles teñen que sufrir. Entón, eu o que creo é non se debera empezar procesos de parcelaria, de concentración, se non hai un orzamento, non está orzamentado e especificado, porque senón o que faz é poñer a xente nunha situación moi complicada. Eu penso en Cercio, por exemplo, agora nós en Goiás, o que me gustaría saber eso, que estimación temporal ten. Porque con 16 millóns de euros por ano, xa vos digo eu que a estimación temporal é como para frustrarse, cansarse, e logo despois ao final, e remato con isto, é normal que a xente, cando lle falas das parcelarias na súa parroquia, na súa aldea, dinche a xente de 60 anos, o sea, non estamos falando de persoas de 90 anos, con 60 anos dinche, no, bueno, eu eso xa non o vou ver, e efectivamente. Pois posiblemente non o vexan. Entón, bueno, está todo ben, nos imos votar a favor, pero, bueno, o das parcelarias non ten traza. Gracias, Ariana. Turno para Alba Forno. Bueno, pola nosa banda, máis do mesmo, o noso voto a favor está claro. Eu estou de acordo con Marcos, sorprendentemente, e estou de acordo porque non pode ser que os veciños e veciñas e as explotacións pasen anos e anos esperando a que se movan uns papéis, non? E é que o caso das parcelarias no noso Concello, casi se lle podía dar o premio a toda unha vida, porque seguimos preto de 3 décadas despois agardando polos títulos de algunhas das parcelarias que comezaron alá polos comezos do ano 2000, ainda pagábamos en pesetas. Bueno, ahora vemos como se van iniciando algunhas novas, e moito nos tememos que como avancen ao mesmo ritmo que a de Vilatuxo ou Bermesello e Val, por exemplo, pois cando estén os títulos otorgados xa non quedará
ninguén no rural. Non? E a de Vilatuxe, por exemplo, que o decreto publicado en setembro do ano 2001, a finais do 2025, que estamos agora, pois non teñen aínda os títulos, despois de aprobarse o acordo no ano 2013. Se falamos da de Bermés, Sello e Val, pois outro tanto do mesmo, sae no 2017 e agora mesmo está en fase de acordo dende abril do 24, é dicir, coas fincas definitivas de cada propietario, pero aínda sen resolver pois, as reclamacións que fixeron os veciños e veciñas. E que pasa? Pois que a día de hoxe os principais camiños que se fixeron xa están cobertos de maleza, están pechos e da rede secundaria de camiños pois ainda non se sabe nada, entendo que á espera de resolver estas alegacións que teñen pendientes. É o que ten, está ben que se nos encha a boca falando de rural, pero non está ben seguir propiciando que morra e que quede sen vida. En todo caso, como dixen pola nosa banda, o noso voto a favor, neste punto nada máis que dicirlle, e o gallá que non pase o mesmo que está pasando na parcelaria de Vilatuxe e na parcelaria de Bermés, Sello e Val. Moi ben, moitas gracias. Turno para compromiso. Teresa, ten a palabra. Pois nada, solamente xustificar o voto, que nós imos votar a abstención, porque cando é algo que ten que vir ao Concello, creo que ás reunións cos veciños se debería invitar tamén aos grupos da oposición, cousa que vostedes non fixeron. Entonces, nós aquí entendemos que foron a unha reunión, que chegaron a un acordo e que o fixeron, pois, de algún xeito construtivo ou menos construtivo, pero sí que votamos en falta que cando ten que ser algo que se ten que reflexar nun pleno e que é o pleno que ten que dar traslado deste acordo, que non se faga un respeto institucional, porque nós ao final tamén representamos veciños e ao millor tamén representamos veciños que teñen ese sentir de que votaron a favor ou que teñen un sentir de que votaron en contra, e, ademais, que tamén podimos contribuir, pois, ao mellor de xeito a acadar outro tipo de acordos. Vale? Grazas. Moitas gracias. Ti queres dicir algo, Marcos? Ben, pois, en primeiro lugar, pois, darlle as grazas ao grupo do PSOE e do BNG por o apoio e a abstención ao compromiso, que para as próximas datas pois teremos en conta esa valoración. Contestando a señora Fernández, pois sí que estou un pouco de acordo, que sí que van lentas e que nos gustarían que foran máis fáciles e que neso podo estar de acordo, pero tamén non hai outro sistema que poida mover tanta capacidade de hectáreas como é o proceso de destrucción parcelaria. E creo que a burocracia pois tamén ás veces é un pouco complicada, debido ás alegacións e ás inconvenientes que temos pois todos os propietarios de fincas e parcelas, que me mencionaban vostedes a Val, Sello, Bermés, a Vilatuxe, eu son de Losón e tamén estamos pendentes deso, levamos moitos anos, pero, bueno, a cousa avanza un pouquiño mellor e esperemos que poidamos comer o turrón do ano que ven que os títulos todos de parcelaria. Moitas gracias. A concentración parcelaria efectivamente vai moi lenta en toda España, en toda Galicia, perdón. É un problema que ten a súa base nas garantías tan bestiales que ten a Constitución española. Dicía un amigo meu e dicía ben, para facer a concentración parcelaria había que fazer unha lei que permitira coller aos veciños da aldea, leválos alá po Caribe durante un ano e cando volveran, esta é a túa leira, esta é a túa, sería perfecto. E así dábase feito nun ano. Metían os camiños por onde tiñan que ir, dábaselle cada un que era xusto, pero eso sabedes que é imposible. É dicir, a concentración parcelaria ten tantas parcelas, tantas partes, que é imposible, porque, ademais, a xente alega a que ten razón, pero tamén alega a que non ten razón. E cadrar iso é moi complicado, porque o problema é que eu quero que me des aquí, pero para darse a ti aquí teño que lle quitar outro da colá, e o outro do colá digo o contrario. Entón, a ver, é moi difícil, non vos engañedes, eso é tremendamente difícil. Podría ir máis rápido? Sí. A concentración parcelaria é inxusta desde o momento en que tarda tanto, pero é inxusta pola tardanza. Agora, en breve, vanse entregar os títulos da concentración parcelaria de Vilatuxe, no que queda de ano, non sei que día, pero no que queda de ano vais entregar os títulos de Vilatuxe,
polo que me dixeron a min que están preparados, despois ao mellor xurde algún problema e non se pode entregar, pero está preparado, ou sea, a Xunta ten a previsión de entregar os títulos de concentración parcelaria de Vilatuxe no que queda deste ano. Entón, os de Corpiño, os de Losón, están no rexistro, porque claro, tamén, dadvos conta como é a norma. Ti mandas unha cantidad enorme ao rexistro para rexistrar as novas fincas e resulta que o rexistro, acostumbrado a cobrar, non cobra nada, porque hai unha lei que di, unha lei estatal, que dice que non poden cobrar por eso, e non cobran. E sabe unha cousa? Era bastante mellor que cobraran. Pero como somos máis papistas co Papa, queremos ir de chuliguais pola vida, entón, cando facemos unha norma, pois non cambiamos algunhas cousas que había que cambialas. É un traballo, o rexistro ten un traballo de chinos con cada concentración parcelaria, e non dá feito, porque unha concentración parcelaria non se dá feito, e despois, encima, pois a lei non permite algunhas cousas que tiña que permitir. Entón, a ver, é moi difícil facer a concentración parcelaria porque cando se tocan a intereses dos veciños e das veciñas, cada un anda ao seu menos eu cando ao meu. E a mí importa o meu. E ao veciño non me importa nada. Se eu quedo mellor, aínda que o veciño quede ben peor, pois sabedes que non é a preocupación fundamental da xente. A xente é solidaridade cos outros. Como dicía meu abuelo, levántense e vayan. É moi bo mandarlle facer aos demais as cousas, pero para ti non. Eu ainda teño moi presente aquí, unha vez facendo unha pista en galegos, cando se facían daquela maneira, polo artículo 33, ti das, ti non das, metemos pala. Un señor pideu unha pista en galegos. E, sin ningún tipo de papeleo, eran outros tempos. Collemos unha pala de Diputación e mandámosla para ali por si recordaban antes. E o señor iba ca pala diante dirixindo, mete aquí, colle este muro, colle aquí este torrión, chimpa este carballo. E cando chegamos ao seu sitio, dixo, no, aquí chega ben o ancho que ten. Ali tiña 4 metros. Viñemos con 6 metros, dixo, aquí chega ben o ancho que ten. Entón, iso, e ele é o que pedía a pista, ele era o armadanzas da pista. Iso pasoume a min que non me contaron, pasoume a min. Entón, eu non o creía, porque dixen, pero vamos a ver, como é posible que poidan pedir esta pista e que despois o que pideu faga isto? Bueno, non, estamos falando de outros, estamos falando ali en galegos, entón, a ver, eran outros tempos, e hoxe non o podría facer, entón veredes. Eu agarrei e dixen, daquelas podíase dicir, e dixen, tira para diante ca pala e abrímolo. O señor, que non quería dar e quedou á forza, porque a min pareceume algo inasumible, dou á forza, denunciounos. E sabedes unha cousa, que 4 anos despois houve que repoñer o muro polo medio do camiño, que ainda está ali, houve que repoñer o muro por onde estaba, porque perdemos, como non nos había dado, perdemos o pleito. A pista a facer fixémola, pero depois quedou ali, menos mal que por lo menos ganamos 1 metro. Quero dicir con isto que é difícil traballar co tema da propiedade privada. A xente, ás veces, parece que se mata por un recanto de 2 metros cuadrados, que non lle valen pa nada. Ten algunha finca de 10 cerrados e fai unha cierre e se pode espetar na cuneta, na V da cuneta, se pode espetar o poste e ver que é xente normal. E espetan os postes na V da cuneta que despois non as poden limpiar con a motoniveladora. E iso pasa nos a nós aquí. Xusto, porque non hai propiedade privada. Bueno, moitas gracias por votar a favor. A concentración, a ver, esperemos a Adriana, que ti eres joias como a min, esperemos vela os dous só. Eu, bueno, espero vela eu, ti tela que ver, pero esperemos... Non hai. Había que cambiar a lei. Hai que cambiar a lei. Non, xa... Non, aquí non, agora xa non, agora non. Fixéronse, alá polo alrededor de Santiago, fixéronse concentracións caralludas para estar xer de eucaliptos, é certo.
Eu, o defecto que máis lle vexo é que non actúen de oficio nos núcleos rurales. Os núcleos rurales tiñan que entrar, unha parroquia que entra en concentración, tiña que entrar o núcleo e máis o rústico, tiña que entrar todo. Ben, bueno, vamos votar que nós non damos arreglado a concentración parcelaria e a Marcos tampouco. Votamos. Votos emitidos 20, a favor 16 o Bloque PSOE e máis o Partido Popular, abstencións compromiso 4, queda aprobada por maioría. Imos co punto seguinte, moción do Grupo Popular para reclamar a Naturgy a simplificación dos trámites de claridade na tramitación dos expedientes e unha atención de proximidade á veciñanza. Ten a palabra Pablo Areán. Sí, bos días a todos. Bueno, traemos esta moción coa intención de darlle unha chamada de atención a unha empresa que presta un servizo básico para os veciños, como é Naturgy, sobre todo pola cantidade crecente de queixas que nos fan chegar os veciños últimamente e que tamén sufrimos nas nosas propias carnes como administración. Vaya por diante que non pretendemos, en este caso, confrontar con vostedes, e todo o contrario, ademais entendemos que posiblemente acaben votando a favor porque é unha cuestión de interés xeral que nos afecta a todos. Desde hai tempo vimos percibindo un aumento destas queixas, como dicía, contra a Naturgy. Fundamentalmente céntranse nas dificultades para tramitar e para facer o seguimento dos expedientes abertos nesta empresa e tamén, sobre todo, nos enormes retrasos que arrastran ata a súa resolución. Moitas das solicitudes que se presentan son altas conexións que están vinculadas incluso a subvencións, axudas importantes que teñen un plazo de execución limitado que penden dun fío por culpa destes retrasos. Falamos de conexións de vivendas, de granxas, de industrias e tamén de obras e instalacións da Administración. Na maioría dos casos, as dificultades para abrir estes expedientes tamén se lle une a dificultade para facer este seguimento, que ademais ten que se facer de forma digital, nunha plataforma específica que teñen para a cuestión e que moitas veces esa barreira digital é infranqueable. Por exemplo, un caso recorrente para que teñan unha imaxe moi habitual, atopámonos con que un veciño chega ao Concello despois de abrir un expediente na empresa, en Naturgy, e veñen a consultar, queren consultar o estado do mesmo. Unha vez que entran na plataforma, o que ven ali é que pon pendente do informe do Concello. E incluso fanlle chegar aos traballadores da propia empresa que, efectivamente, o que falta é o informe do Concello. Cando realmente, unha vez contactado coa empresa, o que nos din é que automáticamente, unha vez aberto o expediente, o programa coloca ali a frase de pendente do informe do Concello. Confírmanos que, efectivamente, unha vez que abren o expediente, ainda están pendientes de xuntar todos os informes sectoriais, informes de patrimonio, de fomento, de augas, todos os informes que lle fan falla a maiores, e a partir de aí é cando realmente meten ese expediente no Concello, non ata ese momento. Como dicía, moitas veces incluso os propios traballadores da empresa son os que teñen as dificultades para informar aos veciños, porque, ao mellor, por desconocemento, por falta de formación, pode ser pola temporalidade, non acaban de entender os códigos internos da propia empresa, dinlles, no, que está pendiente do informe do Concello, está atrasado, seguramente a máquina xa o enviou automáticamente. Bueno, tamén nos consta que tiveron problemas informáticos e moitos dos expedientes non foron enviados, remitidos ao Concello da forma adecuada e se perderon polo camiño. En todo caso, son problemas, dificultades no acceso a esa información na tramitación do expediente que nos afectan a nós, que afectan aos veciños e que están dificultando, retrasando moitísimo todo este sistema, e nos parece que o adecuado sería correxilos. Por outro lado, tamén temos unha problemática que ven de vello, o cableado que discorre polas fachadas, que cruza nas rúas, que fai esa suciedade que vemos moitas veces polas calles. É un problema a día de hoxe todavía, a pesar de que moitas destas rúas acometeron obras nas que se preveu xa a colocación, se deixou colocado xa un tubo para soterrar estas liñas.
é a empresa encargada de ter que soterrar estas liñas e parecenos que é o normal e xa é o momento de facelo. E pouco vale que nos acometamos obras de humanización e de mellora nestas rúas cando estes cables acaban permanecendo aí e acaban xerando problemas visuales, físicos, problemas de buratos nas fachadas, os paxaros que fan niños, os excrementos que aparecen na acera. Por iso lle queremos solicitar a Naturgy efectivamente o que aparece na exposición de motivos desta moción. Queremos que axilice os trámites e implante un sistema de seguimento sinxelo, claro, accesible, parecenos de razón. Solicitamos a creación incluso dunha canle de comunicación máis directa, ben a través do teléfono, unha canle telefónica ou, mellor todavía, unha canle física. Non son tantos os casos que entrarían deste tipo de proxectos que leva que Fenosa nesta casuística concreta, entonces entendemos que para unha empresa como Naturgy, que sería perfectamente asumible poñer unha oficina, ainda que sexa temporal, para atender estas situacións. Pedímoslle tamén que acometa xa os soterramentos destas liñas nas rúas onde xa temos prevista esta tubaxe para tal efecto, que xa nos parece que é o momento de acometelo, e tamén propoñemos darlle traslado deste acordo tanto a Naturgy como a Xunta de Galicia e a FEGAM para que poidan axudarnos a crear unha serie de medidas, a implantar unha serie de medidas que realmente sexan efectivas. Bloque Nacionalista Galego, Ariana ten a palabra. Eu vou ser moi breve, porque primeiro nós imos apoiar a moción, non seremos nós sospeitos de estar a favor nin ser amigos de empresas enerxéticas ningunhas, eso xa cada un que faga análise de conciencia, pero fora diso tamén parece que hai varias cousas importantes e que se deberan ter en conta. Un é os prezos. Está claro que isto é unha empresa privada e aplica o que quere, pero é un problema porque feito, hai o 40% das familias non teñen capacidade para quentar as súas casas, é dicir, hai que ter eso en conta. Logo, o segundo é que o 90% da poboación non entende o seu contrato, e a min iso tamén me parece unha cousa a analizar. Ao final, ti chega a carta e pagas, e isto é unha... Vamos, é totalmente simplista e iso é unha das cousas que tamén lle temos que criticar. E logo falan vostedes de cousas que, está ben, nos xa digo, imos votar a favor, pero, falan de burocracia excesiva, non creo que a administración estea libre dese pecado, falan de que critican que os veciños do rural, especialmente os maiores, creo que poñen en concreto, teñen dificultades para os trámites telemáticos. Vostedes implantaron os trámites telemáticos a través da administración en moitos casos, sin preguntarse se os veciños do rural maiores tiñan problemas para acceder a eses trámites, para ter formación, e son a realidade, facéndoos obligatorios, en concreto na Consellería de Medio Rural, por exemplo. Logo, falan de que isto redunda na falla de servizos básicos. Ben, eu tamén teño que dicir que servizos básicos, aquí neste Concello, pois temos a moitas veciñas e moitos veciños que se servizos básicos se lle chaman saneamento, traída, depuración e todo eso, pois algo de autocrítica tamén hai que facer. E logo falan de que os trámites son lentos e tediosos, exactamente, pero dende a administración temos moitos trámites lentos e tediosos, un que é a estrela da lentitude, que é a solicitude de valoración das persoas dependentes, por exemplo. Entón, está ben, eu podría seguir aquí esta mañá con exemplos que a administración ten, a administración local, pode mellorar e ten desta lentitude de todo o que lle critican a Naturgy. Igual que vostedes lle piden, prazos razoables, atención de proximidade e información clara, eu pidolles a vostedes prazos razoables, atención de proximidade e información clara dentro da administración local. Nada máis e moitas gracias. Gracias, Ariana. Turno para o PSOE. Tes a palabra, Alba. Nada, non simplemente dicir que estamos a favor de todas aquelas cousas que poden mellorar a calidade do servizo aos veciños e veciñas e tamén a infraestructura que eles teñen aquí. O sea que nos vamos a votar a favor. Gracias. Turno para Compromiso. Miguel. Bos días a todos e a todas. Pois está claro que a oficina que ten Naturgy en Lalín tería que dispoñer de técnicos, non só de oficinistas para os problemas que
para os clientes que ten no noso Concello, non? Así como tamén nós en Vilatuxe, pois levamos tempo que por cada temporal que nos ven, pois nos quedamos sin luz, temos feito reclamacións, temos feito chamadas, pero ao final pois non che acaban de decir. Sempre nos din que van susanar o problema, pero levamos anos xa con ese problema e non nos acaban de decir nada, non? Por iso digo que a oficina que teñen aquí en la línea Turgi, pois sí que podíamos exigir de que tuvera polo menos un técnico para, cando hai os problemas destes, por non ir aí e que che pasen a que teñas que chamar, a que teñas que entrar en internet por eses problemas. Ao final, pois eu creo que obligarlle ou pedirlle que dispoñera de algún técnico, pois non estaría de máis. Gracias, Miguel. Turno para Pablo. Sí, miren, moitas gracias aos tres grupos polo apoio. Supoñía que tamén iba a ser así porque entendemos todos que é un interés xeral igual para todos. Como exemplos, por exemplo, temos o local social de Carragoso. No local social de Carragoso, que non é normal que se execute a obra, que a empresa teña que executar a obra pagando do seu bolsillo un xerador porque non lles chega en tempo a luz de obra, que lles chegue a luz de obra 2 días antes da inauguración. Non é normal que unha granxa que está pendente dunha subvención teña que comprar, alquilar un xerador tamén. Sí, non é normal que unha granxa teña que poñer o seu bolsillo, como decía, este xerador para poder chegar en plazo e xustificar o funcionamento destas subvencións. Como non é normal que unha vivenda lle tarde tanto en chegar a luz de obra que retrase meses a execución da súa vivenda ou que teñan que vivir en condicións restringidas por ter luz de obra e non ter a luz definitiva. A dificultade que teñen as persoas maiores, e nós estamos nun concello rural con unha población envellecida, é moi superior a que ten unha persoa nova que está acostumbrada a andar nestas redes sociales. Polo tanto, esa plataforma digital é complicado o seu acceso, é complicado entender a información que ten. Nos parecenos que sería sinxelo que Fenosa puxera unha persona que podía vir temporalmente a estas oficinas de aquí, que era unha oficina puramente informativa das tarifas, pero non é unha oficina técnica, que veña unha persona, aínda que sea temporalmente, aínda que sea con citas previas, para atender as reclamacións desta xente. Tamén lles adianto que xa temos unha reunión concertada cos responsables de Naturgy para falar sobre estes temas e expoñeremos tamén outros moitos, como por exemplo a da liña de Vilatuxe, do Ramiro Vilatuxe, que é unha das liñas máis largas que temos, que atravesa zonas con moito arbolado, que cando hai mal tempo, pois saen voando ramas, ainda que non sean as das árboles que están xusto ao lado, saen voando ramas que tocan os dous cables e nese momento producense os saltos. O ser tan longa, sí que é verdad que teñen moitas dificultades para saber onde é, son microcortes difíciles de controlar, o que queremos é que nos busquen unha posible solución para esta problemática, e neso tamén estamos para intentar apretálos un pouquiño. E nada, esperamos que desta reunión salgan cousas interesantes. Moitas gracias, insisto, polo apoio, porque nos parece tamén importante salir cun acordo do Pleno para poder presionalos un pouquiño máis en este sentido, que é o importante. Moitas grazas. Ti conocías a unha persoa desa empresa? Bueno, máis ben ao pai, pero el tamén supoño que coñecías. Como cambiou o conto? Se ese señor non houbera morto, Naturgy non estaba como estaba, nin de broma. Don Vitoriano Reynoso era un crack. Morreu novo. Sí. Porque agora Fenosa, a oficina esa que di Medela, a oficina era a oficina antes, cando había unha oficina, ibas ali e resolvías todo con eles. E dicir, mira, vamos facer esta calle nova, vamos a medias, poñede os tubos e nos poñemos tal, non había problema. Agora é imposible casi falar con eles, mandanche falar casi con o ordenador, e a proba é o Centro Social de Carragoso, totalmente acabado, non o podemos inaugurar porque non nos dan a luz. Pero, para que teñades un dato, deron a empresa que fixo o Centro de Carragoso, solicitou a luz de obra, e concederon ya cando faltaban 3 días para acabar a obra, co cal tuveron que facer a obra cun generador. Entón,
é un desastre como está funcionando ahora mismo. Non nos deron ainda a conexión para os alcantarillados. Os bombeos dos alcantarillados están sin funcionar por culpa de que non nos dan un enganche. Non solucionan o problema. E non é cuestión de uns meses, é cuestión de máis de un ano. E aos particulares pasa o mesmo, porque eu vin algún particular que lle pasa o mesmo. E algún incluso ten algunha subvención destas de incorporación con algunha granxa, como ten que poñer máis potencia, non lle chegan para a ampliación, e resulta que teñen que agora poñer un generador hasta que Fenosa lle dé da gana de poñer. Entón, bueno, eso aí había que melloralo. Aí vamos nun punto, vedes, que lle dicimos que vai á Consellería de Industria. Nos mandamos a Xunta de Galicia á Consellería de Industria para que a industria medie no tema, porque isto supoñemos que debe ser parecido, non creo que nos teñan castigados os de la LIN, moito menos, debe ser parecido en todo Galicia, co cal realmente é un problemón. Ben, moitas gracias, votamos entón. Faltas de Rafa e Pablo. Faltame unha hora. E carai, falto eu. 21 votos emitidos, 21 a favor, apróbase por unanimidade. Moitas gracias. Imos co punto 10, moción de compromiso por Galicia para o incremento das axudas aos clubes deportivos en base á función das posibilidades económicas do Concello. Ten a palabra ti, Rafa. Moi ben. Bueno, pois traemos esta moción na que non me importa recoñecer que é un tema que levo algún tempo falando co Goberno, levamos algún tempo falando co Goberno, para a posibilidade do incremento das axudas deportivas nos próximos orzamentos aos diferentes clubes deportivos centradas na base, no apoio precisamente. Non sei se pasa algo, estades todos alterados. Sigo? Non, digo centradas na base e tamén para o coeficiente en todos aqueles clubes deportivos que potencien o deporte femenino. Quero dicir que en Lalín, evidentemente, hai un grande talento deportivo. Estamos vendo como, por exemplo, no atletismo, falo número redondo, hai 240 practicantes. No rugby, en estes momentos, falo de base, non? No rugby, en este momento, hai sobre 70. Na escola de fútbol están 350 rapaces e rapazas, no balonmán 350 rapaces e rapazas, no baloncesto, que é relativamente incipiente en Lalín, xa andan por 100 rapaces e rapazas tamén que o practican, e incluso as artes marciais, como o Kung Fu, que hai varias escolas de Kung Fu en Lalín, pois estamos falando de 300... Perdona, Rafa, que estou vendo que non se está o tempo. Sabes que eu sempre remato antes de tempo, o sea que non te preocupes, que teño esa... Eu son todo o contrario que Crespo, en ese sentido. Ben, e o Kung Fu que estamos falando de que tamén son 300 rapaces. Quero dicir que en Lalín practican mozos e mozas por riba dos 1.300 usuarios diferentes prácticas deportivas e consideramos este grupo que é o momento mellor de darlle un pequeno pulo ou darlle un importante pulo en función das disponibilidades que teña o Concello, xa que van pedir créditos que se achegan aos 6 millóns de euros para poder facer fronte aos plans europeos, seguramente poden axudar tamén para incrementar esta partida. Insistía que en Lalín é unha mostra evidente, estamos vendo como triunfan en todas as disciplinas os diferentes conxuntos, en Lalín hai talento, isto está fora de debate, estamos vendo como seguramente cada euro que invista o Concello nas escolas deportivas vai retornar de algún xeito en cuestións como a propia saúde para os rapaces e rapazas, a educación para os rapaces e rapazas e tamén, como non, a propia integración. Eu creo que son valores sociais moi importantes que nos ensina o deporte e aquí neste pleno hai varias persoas que practicamos deporte xa dende moi nenos e que agora modestamente o intentamos facer tamén de maiores que nos entendemos perfectamente, non? Non é querer comparar, decía antes Crespo a anécdota de Fraga na embaixada de Inglaterra, na embaixada do Reino Unido, cando decía aquilo que era unha frase moi de Fraga de depende, non? Dicir, comparado con que? Depende. Bueno, houve anos que se deron aos conservatorios 100.000 euros, non? E a min pareceme un apoio máis que caído. Este grupo parecelle perfectamente. Houve anos que se lle deron a propia de 100.000 euros. Xa é unha achega que eu podo discutir máis por cuestións incluso ideolóxicas.
estamos vendo como hai concellos que apostan decididamente polo deporte, como o Concello da Estrada, que ten o mesmo signo político que ten este concello, no que as axudas para as escolas deportivas están, se non me equivoco, no último orzamento nos 104.000 euros, e estamos vendo como concellos irmáns, como do lado, como o Concello de Silleda, proporcionalmente tamén está apostando de xeito moi importante polo deporte. Polo tanto, eu abro aquí este debate que non debería ter demasiada controversia, e convido ao grupo de goberno a que, se nos estamos sentando para falar de orzamentos, pois poñamos en práctica a posibilidade de incrementar estas axudas deportivas, e sempre tendo presente a necesidade, que tamén hai algún concello que nos leva a dianteira, pois de que o antes posible os terreos que están destinados a ampliación de zonas deportivas ao lado do Lalín Arena pois podan ter nos menos anos posibles pois xa unha pista de atletismo con un tartán de nivel para poder practicar este deporte que, insisto, que en Lalín en estes momentos está por riba das 240 persoas. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para o Bloque Nacionalista Galega. Paco, ten a palabra. Bo día. Ben, nós imos apoiar esta moción, é algo que pedimos, eu creo que todos os anos, cando veñen os orzamentos, algo no que, bueno, últimamente incluso se fixeron varias propostas ao respecto do que é un das partidas máis importantes a nivel de clubes, non? Como é o tema do transporte, que nos casos hai clubes que evidentemente pois o asumen, e hai outros clubes pois, que non asumen e o cargan, pois, obviamente, os pais, as nais dos e das deportistas, non? Nós creemos que, bueno, non o creemos, é evidente que se comparamos en termos, obviamente, de axuda directa, vale, de partida orzamentaria, o noso concello, que os concellos da nosa categoría, vemos como o Concello de Lalín é dos que menos invirte directamente nesta finalidade, incluso chegando, se facemos unha comparativa con orzamentos anteriores, chegando a verse a día de hoxe reducida a partida en deporte respecto a anos anteriores, cando é máis que evidente que o número de fichas federadas pois aumenta indiscutiblemente, non? Nós sempre defendimos aquí que a nivel de deporte, pois obviamente o Concello de Lalín, eu creo que é unha das cuestións que nos podemos encher de orgullo, pois vai moi por diante da administración, e iso creo que é moi bo, non? Pois o que é o fomento do deporte, e que entendemos que a administración o que ten que ser é, bueno, pois unha institución que vaya da man, que axude, que desde logo aposte clarísimamente por isto, non? Pero non por unha cuestión seguramente de resultaditis, non? En termos deportivos, senón desde logo por todo, como se decía antes ben, por todo o que implica o fomento do deporte, non? Ese concepto podemos debatilo, non? De que parece cada día máis desgraciadamente de que os pais pensamos que imos vivir dos nosos fillos e fillas, pois igual é algo que hai que combatir, pero si, desde logo, ter un concepto do que implica facer deporte no aspecto máis amplio, non? E en Lalín, pois, temos a sorte de que é un referente. Incluso, bueno, eu sempre dicía algo que moitas veces a xente se botaba as mans á cabeza cando era concelleiro de turismo, que me parecía o deporte a cousa máis importante que había a hora de atraer xente ao noso concello, non? E se o pensamos realmente é así, non? Seguramente unha instalación como o Lalín Arena, outro tipo de instalacións, pois atrae o noso concello, e obviamente co instalacións que temos enfocadas exclusivamente para o fomento do turismo e para atraer xente ao noso concello. Por lo tanto, eu esta moción, ímola desde o BNG obviamente a apoiar, o que botamos en falta é a concreción, que obviamente a concreción viría nos orzamentos, non? Pero sí que, bueno, creemos que a ambigüedade, bueno, agardemos
que cando se presenten os orzamentos pois haxa unha partida desde logo significativa que lle axude tanto en termos individuais como colectivos pois os deportistas e as deportistas e tamén, por que non dicilo, pois a xente que se pasa un traballo terrible xestionando as directivas dos distintos clubes, non? Gracias, Paco. Turno para o Partido Socialista. Mario López ten a palabra. Grazas, alcalde. Bo día. Eu concordo totalmente cas intervencións tanto de Rafa como de Paco. Penso que todos de alguna maneira estamos vinculados con algunha actividade deportiva, hai que tomala como escola, evidentemente. Pois eso, nós queremos manifestar o noso apoio a esta moción que propón incrementar as axudas destinadas aos clubes deportivos. De feito, nós estes días xa publicamos notas de prensa e a través das nosas redes pedimos que se incrementen as axudas, xa que nos parecen insuficientes. Creemos que é unha proposta xusta, necesaria e beneficiosa para a LARIN, para o deporte. Este goberno prometeu en campaña incrementar as axudas deportivas. O que fixeron foi volver a niveles de hai 10 anos, é dicir, recurtar en vez de incrementar. E os clubes cada vez teñen que asumir máis gastos. Eso sí, vou non volver a decir, subiron os impostos e subiron os seus salarios. Mentras vemos como concellos similares ao noso aumentan as partidas ao deporte. Lalín é un concello cun tecido deportivo moi vivo. Temos multitude de clubes e entidades que traballan cada día con centos de nenos e nenas, ofrecéndolles unha alternativa saudable, educativa e integradora. Falamos de balonmán, de fútbol, de baloncesto, de rugby e unha amplia maioría de alternativa deportiva, que son un motivo de orgullo para Lalín. Ademais, todos eles mantendo escolas deportivas para nenos e nenas. Todos estes clubes afrontan dificultades económicas para manter as súas actividades, desplazamentos, inscripcións, material deportivo, adestradores, monitores, etc., etc. Sabemos tamén que hai un traballo voluntario detrás, moitos pais e nais moi implicados, moitas horas de dedicación altruista, e o mínimo que pode facer unha administración responsable é apoiar este esforzo con recursos suficientes. O que fai este goberno é prometer en campaña aumentar as axudas e despois recurtalas, é dicir, mentir. Aumentar as axudas deportivas non é un gasto, é un investimento en saúde, en educación, en valores, en igualdade e en cohesión social. O deporte é unha ferramenta poderosa para formar persoas, fomentar o traballo en equipo e afastar os máis novos de hábitos pouco saudables. Polo tanto, reitero que imos votar a favor desta moción porque creemos que o Concello de Lalín debe reforzar o seu compromiso co deporte base e cos clubs locais, garantindo unha repartición xusta e equilibrada nas axudas que teña en conta tanto a diversidade de modalidades como o número de participantes e o labor social que realiza cada entidade. E xa para rematar, quero pedirle ao Goberno municipal que se plantese moi seriamente retomar e aumentar as axudas ao clube deportivo, porque apoiar o deporte é apostar polo futuro de Lalín, polos nosos nenos e nenas e polo orgullo de ver medrar os nosos concellos desde a base. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para Noelia. Para o Partido Popular ten a palabra a concelleira de Deportes, Noelia. Bos días a todos e a todas. Dende o Goberno apoiamos o tecido deportivo como se estivo facendo ata agora e como se continuará facendo. Por suposto que somos moi conscientes da labor crucial que realizan os clubes fomentando a actividade física dende as distintas disciplinas, ao igual que sei que estar nunha directiva e tirar do carro non sempre é doado. Por iso quero felicitar as persoas que o fan. Como xa adiantastes, o deporte é esencial nas nosas vidas, contribuindo ao benestar físico e mental, creando hábitos de vida saudables e tamén previndo numerosas enfermidades. Votaremos esta moción a favor porque xa estábamos tamén traballando nos nosos presupostos, ademais de que é un punto do noso programa electoral, así como a mellora constante das instalacións deportivas. Mostra disto é a inversión dos 800.000 euros que se fixo neste mandato e que fixeron ter posible, pois, por exemplo, os 2 marcadores do Manuel Anxo Cortizo, as pantallas do Lalín Arena, dotación, pero tense, que é importante.
Dotación de material para os diversos clubes, a escola de fútbol, de baloncesto, de tenis, como poden ser as canastas, banquillos, a colchoneta, a reforma tamén dos aseos e o lavado de cara do pabellón municipal, e pois seguiremos traballando para que esta lista siga aumentando. Ao par destas actuacións sempre estamos en contacto directo para darlles as posibles solucións dos problemas que xorden no día a día. Remato xa dicindo que somos conscientes de que por moito que se invirta sempre no eido deportivo nunca será suficiente e reitero o agradecemento a tanto os deportistas como as directivas de que o seu esforzo sexa unha mostra de identidade e orgullo para a Lalín. Gracias. Turno para compromiso. Bueno, pois como non pode ser outro xeito, agradecer o consenso que hai en esta cuestión. Eu creo que, evidentemente, o mundo do deporte, o mundo dos nosos nenos e nenas, para que o poidan practicar, unha cuestión que estamos todos de acordo que está por riba de calquera tipo de contienda política, señora concelleira de Deportes. Eu creo que hai ideas que se poden retomar, como facer unha gala potente do deporte. Eu animo seguramente a algún asesor que está en algún despacho abaixo escoitando isto un ordenador que se poña a traballar en elo, porque estaría ben pois retomar esta gala do deporte de Lalín. E insisto que o deporte non é só investir en balóns, en roupaxes ou en desplazamentos, que aí tamén estou de acordo co BNG, que creo que é moi importante apoiar, porque están moitos pais e nais, estamos levando os nosos fillos aos desplazamentos, hai xente que pode máis que outra, e evidentemente eu creo que esta é unha cuestión importante, pero todos coincidimos en que o deporte é saúde, o deporte é educación e o deporte é integración, e eu creo que, como decía Paco Vilariño, é dos temas, sen dúbida, prioritarios e máis importantes que debe ter calquera concello responsable. E se por riba temos a sorte de que en Lalín temos o talento tremendo que temos para os nosos emozas, eu creo que estamos obrigados como administración, estades obrigados como goberno, e nós apoialo como oposición para que se siga nos próximos anos avanzando en este xeito. Moitas gracias. Moitas gracias, estamos todos de acordo, non debería haber ningún problema, pero, Rafa, eu tamén quero fazer unha apreciación porque nos comparas con outros concellos. A ver, Lalín somos un concello de 20.000 habitantes xustiños. Temos 28 disciplinas deportivas que se están practicando aquí. A ver cantos teñen, si, algúns teñen algunha cousa mellor que a nós, pero a ver cantos teñen un Lalín Arena, a ver cantos teñen, da nosa categoría me refero. Quero dicir que fixemos un esforzo importante, e gustaríame facer máis, sin dúbida, e cando fagamos o que queremos facer do lado abaixo do Lalín Arena, vai quedar un complexo deportivo, eu creo que dos mellores de Galicia, non xa de... Entón, a ver, permíteme que xa sei que sempre te cachondeas dos meus refrás, pero fame que espera chea non é fame. Xa verás cando este feito un módulo cuberto do tamaño dun campo de fútbol e enriba o anillo de atletismo e un campo de rugby no medio. Cando este feito eso... Home, eu tampouco. Eu tamén non aspiro. Pero, bueno, témolo encauzado, Témolo encauzado entre algo do edil, máis algo da Xunta, máis algo da Diputación, témolo encauzado. Nós traendo cartos para aquí non somos mancos, ben o sabedes. Vamos a votalo a favor, estamos de acordo, votamos xa, por favor, todos. Non me sale o teu, Paz. Debe haber un problema aí. Alba? No. Votos emitidos 21, a favor os 21, queda aprobado por unanimidade. Imos ca moción do Partido Socialista para solicitar unha mellora integral da estación de autobuses de Lalín e a adaptación de horarios de autobuses. Ten a palabra Anxo Álvarez. Moitas grazas. Ben, vou a ser breve porque a prensa fixonos o favor de facerse eco desta petición esta semana e creo que todos aquí puidemos ver imaxes que mostran claramente cal é o estado de mantemento da estación de autobuses. Esta moción que traemos ten dúas partes. A primeira relacionada precisamente co estado de mantemento
da estación de autobuses e a segunda relacionada cos horarios de autobuses e as conexións ferroviarias co tren de alta velocidade. Todos estaremos de acordo aquí en que a estación de autobus é unha infraestructura básica para a LIN, que a utilizan milleiros de lalinenses ao longo de ano e tamén que a utiliza moitísima xente que nos visita e que, polo tanto, trátase dun servizo público que debe ofrecer unhas condicións axeitadas de confort, de seguridade e de accesibilidade. Actualmente isto non é así, tanto exterior como interior do edificio presentan un estado de abandono considerable, baños que non funcionan, iluminación escasa tanto nas dársenas como nas rúas da contorna, mobiliario antigo e deteriorado, climatización deficiente, ausencia de espazos confortables para a espera, información ao público desactualizada, etc. etc. Como digo, a semana pasada, tanto Faro de Vigo como o de Galicia fixéronse eco desta petición e acompañaron con imaxes que, como digo, son representativas e que amosan claramente cal é o estado desta instalación. Temos un edificio que ofrece moi pouco confort aos usuarios, que ten moito potencial, pero que está desaproveitado e que, ademais, supón unha mala imaxe para toda a xente que nos visita e que entra a LIN por esta estación de autobuses. Se non recordo mal, ou pola información que atopei, a última intervención que se fixo neste edificio é do ano 2019 e daquela non había outro remedio porque basicamente había goteras e había que arranxar a cuberta e pouco máis. Non hai ningunha intervención integral. Nos pensamos que é un bon momento para facela, é necesaria, hai que acometer reparacións urxentes, pero tamén hai que actualizar as instalacións precisamente para mellorar o confort dos usuarios, todo o que ten que ver co confort, coa climatización, cos espazos de espera e coa digitalización da información. Estamos nese momento. E, por outra parte, a segunda parte desta moción, que non me vou estender moito, porque é unha petición que trouxemos aquí no ano 2022, que naquel momento trasladamos á Xunta de Galicia, ou debeu trasladar este Concello a necesidade de mellorar a coordinación entre os horarios dos autobuses, la LIN Ourense, Ourense-La LIN, e os trens de alta velocidade. Foi unha proposta que aprobamos por unanimidade neste pleno e que permitiría conectar la LIN con Madrid en aproximadamente 3 horas. É un axuste horario moi pequeno, moi sinxelo, pero que na práctica tería un impacto moi positivo, tanto para os lalinenses como para a competitividade das nosas empresas como para o noso turismo. Nos pedimos a este Goberno nesta moción que defenda os intereses de la LIN, que insista e que volva a trasladar unha vez máis esta demanda á Xunta de Galicia. Moitas gracias. Gracias, Anxo. Ten a palabra o Bloque Nacionalista, Ariana Fernández. Grazas. Compartimos que o estado da estación de buses non é o mellor, non temos a menor dúbida de que non está nunhas boas condicións de mantemento, nin na parte das dársenas, nin tampouco no seu interior, na parte onde están os viaxeiros agardando polo seu medio de transporte. E sendo unha infraestructura que a min me parece, que a todos nos parece no BNG, pois básica para calquera concello. Eu lembro usala fai anos para ir cara a Lugo e a verdade é que eu xa vira que se fixeran uns arreglos necesarios, porque evidentemente se chove dentro pois hai que botarlle man no 2019, pero pouco cambiou o seu aspecto dende que eu usaba ata o día de hoxe. Entón o deterioro pois si é evidente. Entón imos votar a favor da moción do PSOE, xa adiantamos iso. Primeiro, pois por ese deterioro e logo porque a estación debera ter unha función de comunicación moito mellor que a ten se tivese pois adaptadas as rutas e os horarios de outra forma. Xa non só indo cara a Ourense, tamén hai un baleiro aí importante cara a Santiago polas mañás, de maneira que ao final o uso do transporte público complícase bastante. E entón, pois iso, trátase de mellorar, por unha parte, as instalacións na súa totalidade, que eu creo que é darlle un lavado de cara, porque evidentemente é unha cousa que ten que facerse de xeito integral, ampliar as zonas de espera, darlle un aire aos vestíbulos que se vexa acolledor, que faga as agardas mellores, e que dé unha imaxe diferente da que está dando agora mesmo para todos aqueles que paran ali. Aumentar os servizos para os usuarios na parte de arriba, para mentres agardan, e aumentar pois a información que se oferta. Eu vou poñer un exemplo do cambio que houbo na estación de buses de Santiago
e na actual intermodal. Na actual intermodal hai incluso unha zona pensada para exposicións, para que todos aqueles que pasen por Santiago pois sexan capaces de, teñan a oportunidade de ver parte da nosa cultura. Penso que é unha boa forma de que cada un que chegue a Lalín pois tamén se leve unha imaxe diferente da que se está levando agora, que non creo que sea moi boa, é bastante ruín. E a maiores, pois, a cuestión dos horarios, eu creo que se ten que adaptar para que o transporte público sexa o futuro e sexa atractivo, porque senón é prácticamente imposible a nivel medioambiental e económico que sexa atractivo se nós non poñemos da nosa parte. Nos concellos máis rurais é pouco menos que imposible vivir sin un vehículo propio para calquera das funcións, para calquera das actividades que se desenvolvan ao longo do día, e creo que temos que camiñar precisamente na dirección contraria. Entón, nada, adiantar o noso voto a favor. Gracias. Turno para Compromiso, Noelia. Iria, perdón. Nada. Ben, bos días a todos e a todas. Dende Compromiso xa adianto que vamos a manifestar o noso apoio á moción presentada polo Grupo Municipal Socialista. En primeiro lugar, compre recoñecer que a situación actual da estación de autobuses é sinceramente insostible. Falamos dunha infraestrutura que debería ser a porta de entrada e de saída do noso concello, pero que na práctica levanos ofrecendo unha imaxe impropia dunha vila como Lalín. Baños inservibles, iluminación deficiente, falta de accesibilidade e mobiliario deteriorado. Isto non son cuestións menores, son sinais de abandono institucional e dunha falta de planificación que leva demasiado tempo prolongándose. Non se trata só dunha cuestión tamén estética, senón tamén de seguridade, de dignidade e de servicio público. As persoas que usan o transporte colectivo, tanto estudiantes, traballadores, persoas maiores ou veciños que se desplazan aquí por motivos sanitarios, merecen instalacións adecuadas e funcionais. A comodidade e a accesibilidade son partes dos dereitos básicos dunha cidadanía e o transporte público debe responder a esas mesmas necesidades. Tamén queremos poñer o foco na coordinación dos horarios dos autobuses co AVE e con Ourense, que hoxe é claramente insuficiente. A chegada de alta velocidade habría unha oportunidade para conectar Lalín con Madrid e con outras cidades en menos de 3 horas, pero a realidade é que por falta de coordinación moitos destes desplazamentos seguen a ser imposibles ou pouco prácticos. Iso non é só un problema de mobilidade, é unha cuestión de igualdade territorial. Lalín non pode quedar illado mentres outras zonas da provincia e da comunidade se benefician de conexións ferroviarias. Por iso, apoiamos a proposta de garantir polo menos 3 conexións diarias en cada sentido cun tempo máximo de espera de 30 minutos. É unha medida asumible, de baixo custo organizativo e que suporía unha mellora inmediata na vida de moitas persoas. Entendemos que este tipo de mocións non debe verse como un ataque político, senón como un chamamento ao sentido común e a cooperación institucional, e a mellora da estación e a coordinación de transportes non son cuestións de partido, son cuestións de servicio público, de planificación territorial e de calidade de vida. Por iso, instamos tamén ao Goberno municipal a implicarse activamente nesta reclamación para que Lalín poida contar cunha estación moderna, accesible e funcional e con horarios que realmente sirvan á veciñanza. En definitiva, desde Compromiso por Lalín votaremos a favor desta moción. Nada máis, gracias. Gracias, Iria. Turno para Ángel, ¿no? ¿Para qué? Pablo, de esa palabra. Sí. Hola outra vez a todos. Miren, señores do PSOE, realmente é curioso que traian esta moción ao tempo que o Goberno central fai público que tivo que recuar e dar marcha atrás no proxecto do novo mapa de autobuses estatais, que suprimía moitas paradas no noso rural galego e tamén no noso concello. Pero entendan o tono cordial que quero darlle, señores do PSOE, benvidos a preocuparse polas melloras no transporte público para os lalinenses, a abandonar esas propostas de restringir e eliminar servizos nos concellos rurais como o noso, benvidos porque estaban vostedes perdidos, empecinados nesa insistencia en eliminar estes servizos no rural. Parece que as nosas reclamacións se escoitaron e se tiveron algún efecto e tiveron que recuar. Piden vostedes arranxos e melloras na estación de autobuses. Efectivamente, a este edificio é evidente que lle fan falta arranxos e reparacións, pero tamén lles digo que chegan vostedes tarde.
Este mesmo martes reuníme con representantes cos técnicos da Xunta e co concesionario actual da estación de autobuses precisamente para ver o estado das instalacións nunha reunión que tiñamos xa concertada desde hai semanas. A intención era ver precisamente as necesidades reais da estación de autobuses para elaborar un proxecto e acometer estes acondicionamientos. Moitas veces semella que veñen vostedes, están pendientes de ver que é o que imos a facer para chegar ao pleno e propoñelo como unha idea súa, a ver se perde por aí e queda iso calando entre a súa xente. Piden que se modifiquen os horarios dos autobuses e se coordinen coas liñas de tren de alta velocidade de Ourense. Ben, Lalín, todo o rural galego, que non pode permitir é que se supriman servizos de transporte público como vostedes pretenderon facer. O que necesitamos é precisamente isto, coordinar horarios entre servizos para sacarlle o máximo rendemento. Tamén lles digo unha cousa, esta é unha medida que ten doble sentido. Tal e como se pide que os autobuses se axusten aos trens, tamén os trens se poden axustar aos autobuses, que entendo que é moito máis difícil, por suposto que é moito máis difícil, pero entendo que eso tamén é viable. O que non poden pretender vostedes, o que quero dicir con isto, é que non pretendan vostedes meterlle gratuitamente un dedo no ollo á Xunta cando é un canle de dous sentidos. Imos a votar a favor desta moción, a metade xa se está facendo, a segunda parte coincide co que nós queremos, que é mellorar a calidade dos servizos dos veciños de Lalín, aínda que tamén lles digo outra cousa, e sábeno todos vostedes por activa e por pasiva. Realmente o que nos gustaría é o que nos gustaría é que o Ministerio tivese a ben facernos unha paradiña do AVE aquí en Lalín, e iso sí que sería un avance importante para os nosos veciños. Moitas grazas. Grazas, Pablo. Turno para Anxo Álvarez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, agradecer o tono construtivo de Bloque Nacionalista e de Compromiso por Lalín. Eu coincido na importancia do transporte público. Creo que é un dereito dos usuarios. Coincido e gustame esa idea das estacións intermodais que decía Ariana, que hoxe en día son espazos, e ademais eu creo que é un bo exemplo que se pode traer xa a núcleos máis pequenos, que se pode aproveitar mellor eses espazos. E creo que por aí ten que ir, por aí vai a petición que facemos nós e por aí van os tempos e é lóxico. Lamentar, unha vez máis, a intervención do Partido Popular, lamentar que pretendan desviar a atención, que pretendan falar de outras cuestións, que non aborden os temas que afectan os lalinenses, que busquen sementar este clima de crispación continuo, entrar nos ataques partidistas, no debate partidista, pois, sinceramente, alá vostedes. A mí chama a atención que xusto este martes tuveran esta reunión, xusto este martes, vostedes que están continuamente en redes sociais anunciando cousas que non fixeron, xusto este martes tuveron unha reunión, desto non se sabía nada. Siguen intentando, bueno, alegrame que recoñeza, está ben que recoñezan que as paradas no rural que se manteñen, o sea, que o goberno socialista garantiza as paradas no rural se non hai alternativas, se non hai... No, vostedes non teñen maioría en... No. Mire, mantéñense as paradas. Vostedes estuveron traballando un bulo constantemente, dicindo que non era, e non é así, non é así. En todo caso, vostedes loitan por esta parada en Lalín dos domingos, que moitas veces, insisto, non para o autobús. Vostedes loitan con uñas e dentes por esta conexión de 8 horas con Madrid, pero a hora de pedir unha conexión de 3 horas con Madrid, eso xa non lles parece tan interesante. Vostedes son un exemplo de política útil. Me faime gracia que pida unha parada do AVE. Hai unhas semanas falaba aquí o noso alcalde do minifundismo mental dos galegos, non? E da necesidade de suprimir 2 aeroportos para optimizar o transporte e do importante que sería para Galicia ter solo un aeroporto. Minifundismo mental, acusaba os galegos. Pero, bueno, xa lle digo, mantéñense as paradas. Lamento moitísimo o seu tono, a súa intervención. Nos viñamos aquí a falar da estación de autobuses, a falar do caso omiso que fai a Xunta, da necesidade que ten Lalín de mellorar este servicio, esta conexión coa alta velocidade, que o futuro vai por aí. Lamentamos moitísimo que a Xunta de Galicia non movera un dedo, como de costumbre,
por Lalín. En todo caso, moitas grazas, como digo, tanto a Compromiso por Galicia como ao Bloque Nacionalista Galego pola súa intervención constructiva e nada máis. Moitas grazas. Home, hai que ter rostro para decir que o das paradas non o paramos desde o PP. Parece mentira, Anxo. O goberno de Pedro Sánchez tiña unha proposta encima da mesa e botou na pa diante e salironlle problemas por todos os lados. E quen orquestou eso, quen levou a voz cantante neso todo foi o Partido Popular. Hasta no Senado metemos unha moción que obviamente pois ganamos a votación porque sabe unha cousa, votaron a favor non só o Partido Popular, senón que votou a favor Junts e votou a favor, se mal non recordo, o PNV e máis UPN. Por lo tanto, non foi unha proposta, foi unha proposta que se levara ao Congreso dos Diputados se iría a favor igual. Por lo tanto, o PSOE envainouna no tema das paradas e se non fora porque nos opuxemos xente como a nós e tantos outros, pero xente como a nós, desde logo que estaría suprimida. Eso garantizo yo. Eso é a verdade. Eu falo de minifundismo mental porque creo nel. Eu creo que Galicia ten unha desgracia. No que cree nel, claro. Temos unha desgracia e é que cada un anda ao seu menos eu cando o meu. Entón, pois pasan esas cousas. Claro que non é normal que haxa 3 aeroportos, claro que non. Tiña que haber un con puente aéreo con Madrid e con puente aéreo con Barcelona e que funcionara como Porto. Sabe cal é o principal aeroporto dos galegos? O Porto. Manda carallo na Habana. Temos 3 e o principal aeroporto está fora de Galicia. Por que? Porque non temos altura de miras. Por eso digo do minifundismo, non para ofender a ninguén, senón porque non temos altura de miras. E mira unha cousa, eu son dos que cree que dentro de pouco teremos unha parada en votos na liña do AVE, non para que ao mellor pare o AVE, pero sí para que paren as lanzadeiras rápidas. Porque as lanzadeiras que van de Ourense a Santiago e a Coruña sí que poden parar perfectamente no medio do camiño. Iso significa que ti podes coller unha lanzadeira rápida e que podes ir hasta Ourense e ali montarte no AVE e podes sacar un billete Lalín Madrid. E iso si aspiramos. Estamos traballando neso. Eu podo dicir que me estou preocupando dese tema. E sei que é posible, porque somos casi 50.000 habitantes que quedamos fora do tren. Porque o tren da vía antigua xa non vai prácticamente ningún pasaxeiro nel. Por lo tanto, estou loitando por ese tema e xa verá como, ao mellor, algún día, a non moi longo plazo, temos noticias. Así que estamos facendo unha labor importante para que haxa máis transporte público, por iso, nós votarlle a moción non temos inconvinte, pero usted é increíble que non recoñeza que o PSOE non a envainou por culpa da oposición que tuvo enfrente. Se non estarían suprimidas esas paradas, non a de Lalín, todas. E así non suprimiron ningún, porque os propios alcaldes do PSOE se lle botaron a yugular do goberno. Normal. Ou usted cree que a alcaldesa de Silleda estaba encantada de que lle suprimiran ali a parada? Para nada. E seguro que internamente fixo o que pudo, como facemos outros. E, ao final, pois aparcaron o proxecto. Así que tesouro e santidade, mitade pola mitade. Votamos. Non, eu votei. Bueno, pero aquí marca, mira. Pois aquí marcaba, Bueno, votos emitidos 21 e apróbase por unanimidade. Vamos con 3 mocións aprobadas por unanimidade. A ver se a cuarta vai a vencida. Sería o primeiro pleno da historia, pero non sei como será a cousa. 3 mocións por unanimidade nunca se deron en Lalín, de 3 grupos políticos distintos. Vamos a intentar a cuarta, vamos alá. Paco, ten a palabra. Ben, está na súa man que se cumpla 4 seguidas por unanimidade, cousa que desde logo penso que non vai acontecer e o galla me equivoque, non?
precisamente porque esta é unha iniciativa que plasma a perfección os distintos xeitos que existen de gobernar e de xestionar os recursos públicos e de cara a quen se goberna, non? Unha iniciativa a de rebaixar, como traemos hoxe aquí, o IBI, este sablazo que vostedes lle meteron a todos os veciños e veciñas do noso concello dun xeito tan escandaloso, pois se basea que é unha iniciativa evidentemente de apoio á economía da cidadanía, das familias, e que retrata en gran medida e evidencia a nefasta xestión que vostedes están facendo dos recursos públicos. Decían antes, decía vostede ademais, que queremos cobrar poucos impostos e tasas, pero, claro, a cuestión é a seguinte, non? Vostedes subiron, desde logo negando na campaña das eleccións municipais que o iban facer, mentras outros estábamos fartos de decir que o primeiro que iban facer se gobernaban eran subir os impostos e as taxas públicas, así o fixeron, non deberon deixar absolutamente ningún sin tocar. Evidencia disto foi o debate que houve hoxe, non? Sobre as ordenanzas. Non modificaron absolutamente nada de importancia, quedáronse no máis supérfluo. Bueno, eso sí, hoxe descubrimos que hai dous tipos de migrantes, uns bons e outros malos. E uns en función de que nos voten e outros en función de que non votan. Isto é, desde logo, a lección máis importante que hoxe aprendimos respecto ás ordenanzas e como vostedes tratan as persoas. E neste sentido, claro, é a súa nefasta xestión. E cando falo de nefasta xestión, eu se voume quedar corto con este dato, e a prova clara van ser os vindeiros orzamentos, pero a súa nefasta xestión baséase en que superamos os 7 millóns de débeda, 7 millóns de débeda, e baséase que, desde logo, a utilización perversa que vostedes fan dos cartos públicos, que os utilizan. Facía antes Abelino colación a que obras non faríamos. Mire vostede, que de verdade, vostedes os cartos os utilizan como se foran do Partido Popular. Os cartos son de todos os veciños e veciñas. Incluso se atreveu a darlle unha lección aos veciños e veciñas dicíndolle que nunha casa, se se ingresan 100 euros, non se poden gastar 102 ou 103. Iso vostedes, para dirixir a economía familiar da xente, son atrevidos até para iso. Pero claro, cando se trata de cartos de públicos, de todos e de todas, vostedes gastan o seu servizo o que faga falta. Endebedando o Concello, insisto, até 7 millóns de euros, e que desde logo me vou quedar moi curto cando vexamos os vindeiros orzamentos. Por lo tanto, mire, insisto, a súa nefasta xestión non pode pagar a cidadanía. Vostedes, pasando do tipo impositivo como cambiaron do 0,4 ao 0,5, ni máis ni menos que aumentaron a carga fiscal á cidadanía en 766.000 euros, ni máis ni menos. Aumentaron o recibo de IBI, o recibo máis importante, o máis duro de pagar, ni máis ni menos que un 25%. Os cálculos son claros, non? Quero dicir, nun recibo dun valor catastral de 100.000 euros, se pagaban o 0,4 400 euros, e agora, desde hai 2 anos, se está pagando 500 euros. 100 euros máis nun recibo, insisto, que o valor catastral sexan 100.000 euros. E non só se contentaron con iso, sino que, desde logo, recuperaron, porque para nós este debate é moi cómodo, porque nós evidenciamos que isto sí que é posible, porque fixémolo gobernando, e nós de vostedes non vamos recibir ninguna lección. E nós claro que podíamos, e sobre todo afogados, como estivemos, por parte das administracións dirixidas polo Partido Popular e dunha oposición que eu desde logo non lle desexo absolutamente a ninguén, e que nós non facemos gala cando estamos nela do que vostedes fixeron afogándoa, pero non desde logo en beneficio da cidadanía, sino en beneficio do Partido Popular. Que non só contentos
con subirlle a xente o recibo de IBI un 25%, recuperaron impostos que non suprimíramos, como o ICIO ou as plusvalías que, por certo, propuxeron vostedes cando nos gobernábamos co concelleiro tránsfuga a súa supresión porque era un imposto superinxusto e resulta que agora veñen vostedes de campeóns a volver con elas. E, por exemplo, un ICIO é moi curioso, non? Un imposto que non lle cobran as empresas, pero que evidentemente lle cobran os particulares e as familias por facer calquer tipo de obra. Sí, é así. E que incluso se permiten exencións a empresas con contratos millonarios por parte da Xunta, como vimos no anterior pleno. Totalmente así. E que, obviamente, ingresaron o pasado ano casi medio millón de euros que lle quitaron directamente do peto aos cidadáns deste Concello. Creemos que, insisto, hai dous xeitos moi distintos de gobernar, o que se goberna pensando na xente e o que se goberna pensando en manter ese goberno de vostedes moi cariño, moi caro. Por iso, de verdade, cando escoito leccións do que a xente pode gastar dos seus cartos e que de verdade que me resulta, doime de verdade directamente que vostedes podan dar leccións a xente do que teñen que gastar cando, desde logo, que os cartos públicos fan absolutamente o contrario. Cando vostedes, desde logo, porque gobernar é unha cuestión de prioridades, nos podíamos gastar o que non tiñamos, que o que fixeron vostedes e o que siguen facendo, pero, desde logo, cando fan e gastan cartos en megaproxectos que, desde logo, nos seguimos pensando que non son unha prioridade. E sí que é unha prioridade permitir á cidadanía, nun momento de carestía económico tan importante, onde as economías familiares están, desde logo, ao límite, pois, desde logo, facerlle unha axuda tan importante e non, desde logo, afogala a impostos. Gracias, Paco. Turno para o Partido Socialista. Alba ten a palabra. Bueno, xa falamos do IBI, da subida de impostos e da subida da carga impositiva que sofren os nosos veciños e veciñas no punto onde tratamos o tema das ordenanzas e, bueno, retomámoslo agora, non? Vostedes, señores e señoras do Partido Popular, foron os que lle subiron os impostos aos veciños e veciñas de Lalín. No caso do IBI, un 25% de suba. Unha cuantía que eu creo que é, dende logo, bastante importante para as economías familiares e unha cuantía, unha suba, sobre todo, que afecta ás familias traballadoras, aos pensionistas e ás familias ás que cada mes lle custa chegar a fin de mes. Hoxe era o día perfecto para deixar atrás esta situación, como dicía antes o señor Avelino, a vida subeu, e que mellor que subirlle tamén a carga impositiva ou mantela tan alta como tiñamos ata agora. Sobre todo, impostos que non teñen en conta nin a progresividade nin a xustiza fiscal. Bueno, claro que estas subidas a vostedes igual lle dan igual ou igual non lle afectan tanto porque están bastante lonxe da realidade. Falo agora en concreto a nivel de salarios do que está a maioría dos veciños e veciñas de Lalín. E claro, por nestes meses nos que chega o recibo ás casas, vemos como veciños e veciñas botan as mans á cabeza. Naquel pleno no que levaban as ordenanzas, cando fixeron a subida de impostos, neste caso do IBI tamén, dicía Avelino que non era para tanto e que non chegaría a un 25% e estamos vendo que, efectivamente, que si, como dixen antes, un veciño que pagaba 80 pasa a pagar 130 ou de 180 a 225 euros máis ou menos. Dentro do noso grupo, a verdade é que somos conscientes da necesidade de pagar impostos para que despois nos veñan devoltos en forma de servizos. O que nos encontramos é que, sí que lle están cobrando máis aos veciños e veciñas de Lalín, pero que isto non se ve traducido en máis ou en mellores servizos. Nós, evidentemente, estamos a favor desta moción, xa o pedimos en reiteradas ocasións, por activa e por pasiva, que baixen a carga fiscal a que están sometidos os veciños e veciñas de Lalín e, por suposto, vamos a votar a favor. Gracias, Alba. Turno para... ¿Quién toca ahora? Compromiso. Rafa. Ti, Rafa. Bueno, eu iba a facer un tipo de intervención, pero decidí cambiarla, vou facer outro tipo de intervención. Bueno, primeiro decir que decía Margaret Thatcher que os cartos non son públicos, os cartos son dos contribuintes, son conceptos diferentes. Punto 1. Punto 2. Non sei se o que vou decir é políticamente intelixente, pero sen dúbida é o que sinto. No pasado debate público que fixemos nas eleccións no Salón Teatro, este grupo dixo claramente que se o Partido Popular recuncaba no goberno,
en la línea aumentaría a carga impositiva. Eu preguntei directamente ao candidato en aquel momento do Partido Popular se isto o que eu decía se correspondía potencialmente coa realidade, e en aquel momento negou esta posibilidade. Bueno, estamos vendo que este grupo tiña razón en canto a que o Partido Popular recuncou e aumentou os impostos. Pero quero dicir que non é só culpa do Partido Popular esta circunstancia, sino que ten a súa parte importante, a alícuota de culpa, os veciños e as veciñas que, sendo advertidos desta circunstancia, decidiron legítimamente tomar un vieiro de voto en Lalín cara a unha maioría do Partido Popular que tan pronto chegou ao goberno que fixo foi aumentar os impostos. Onte estaba pola noite un debate na TVG e falaba precisamente algún dos membros do faladoiro, decían que o Partido Socialista no conxunto do Estado aumentara os impostos en 98 ocasións. E é curioso, é certo que dende o goberno autonómico, o goberno de Alfonso Rueda, se teñen tomado algún tipo de medidas para rebaixar os impostos en Galicia. Tamén é certo. Pero hai unha cousa interesante que se chama o test Betanzos. Había un libro, non recordo cal era a autora, pero sei que o prorrogaba Xosé Luis Barreiro, que se titulaba Magic Town, que decía que os resultados de Betanzos son referencia para despois o resto de Galicia. Prácticamente clavan o resultado de Betanzos co resto de Galicia a nivel autonómico. E creo que aquí podíase facer un test Lalín, non? Por que digo isto? Porque aquí hai un goberno de dereitas que aumenta os impostos e hai, por outra banda, unha esquerda que pide rebaixar os impostos. É, desde un punto de vista ideolóxico, o mundo absolutamente ao revés. En este caso, eu non podo acusar deso o BNG, porque evidentemente o IBI é un imposto transversal para todo o mundo. Son consciente que eles están a favor de que se aumentan os impostos sexa progresivamente en función da capacidade que ten cada un, pero claro, ver o Partido Popular, eu non sei que pensaría desta cuestión, pois, eu que sei, José Manuel Romai Becaría ou Pedro Puig, seguidores de Hayek ou de Popper, co que están facendo, ou seguidores de Milton Friedman. Mentres o Partido Popular aplica en Lalín políticas keynesianas ou de Paul Krugman. Tamén aplican vostedes, por certo, moi intelixentemente, o que se chama o teorema da tela de araña. É dicir, vostedes aplican, para buscar un precio sobre un produto, aplican sempre o referente do que se fixo para ese produto no período anterior. Quero dicir, a vostedes establecen unha subida de impostos e como ven que a xente non reacciona, como pasa con outros lares, como a xente non reacciona e parece que lles dá exactamente igual, pois siguen co mesmo tipo de política. Se nos funciona, oiga, é como, perdón, porque vou non baixar un pouco o nivel dicindo isto, é como nas eleccións levando os pinchos polas parroquias. Se nos funcionan, porque non imos repetir? Bueno, pois o teorema da teoría da tela da araña, o que fan vostedes políticamente. Eu, dende un punto de vista ideolóxico, eu estou absolutamente a favor das baixadas impositivas. Eu creo que están demostrado na historia, sobre todo nos períodos nos que a xente máis sufre, que son positivas incluso para os ingresos. A teoría económica di que dende a dereita se aumentan os impostos cando a situación é boa e que se intentan baixar os impostos, se baixan os impostos cando a situación é complicada. Insisto, o Partido Popular de Lalín fai exactamente o contrario do que predica no resto do Estado, non tanto na autonomía galega, debo decir, nada máis. Perdón polo rollo. Gracias, Rafa. Turno para Avelino. Ben, hai mocións que cando unhas lé, pois moitas veces xa sabes que cheiran máis a titular que a propaganda. Esta do Bloque Nacionalista é unha delas. Un texto bonito, cheo de palabras como xusticia social, solidaridade, alivio fiscal e todas estas cuestións que son moi bonitas de decir. Eu tamén levo tempo que me van a permitir unha expresión co Bloque Nacionalista Galego e co Partido Socialista, pero sobre todo co Bloque, que teñen algo que eu vou chamolle a facenda nacionalista. É un modelo económico onde os ingresos dan exactamente igual e os gastos hai que multiplicalos, e según estén, din dunha maneira ou de outra. E sempre hai que falar de que se aumentar o gasto social, e que todas estas cousas, pero nunca din de onde van a sair eses recursos. E claro,
A situación do Concello a día do Xelle é moi distinta, porque aquí hai nóminas que pagar. Fan vostedes demagoxia, eu recoñezo, sí, hai que pagar as nóminas de todos os que estamos aquí, dos 21 concelleiros, cada un que lles corresponde, uns nóminas e outros asistencias a plenos e órganos colexiados. Iso tamén hai que pagar. Hai que pagar que se aumentou un 40% facer unha pista con respecto a cando gobernaban vostedes. Hai que pagar o que se incrementou os servicios de limpieza que se van ir a máis dun 30%. Hai que pagar todo iso. Pero, ademais, hai que compararnos cos outros concellos. Porque, claro, nós xestionamos o que xestionamos. E se nos comparamos con outros concellos, vemos onde está a LIN. E para que non parezca que o digo eu, imos ver os datos con outros concellos que hai en Galicia, de máis de 20.000 habitantes. Mire, no caso do IBI urbano, mire onde está a LIN e mire onde están os seus concellos, onde goberna, por exemplo, o Bloque Nacionalista e o Partido Socialista. Se vamos ao IBI rústico, sorpresa, quen é un dos concellos máis baixos de todo Galicia? Lalín. Somos o primeiriño. Ve aquí onde está Lalín? O primeiriño. Pero claro, non só os de 20.000 habitantes, comparémonos co Bloque. Comparémonos no IBI urbano cos concellos de referencia para o Bloque Nacionalista, máis pequenos que Lalín, como Allariz, Tomiño, o Rosal. Mire onde está Lalín e mire onde está Tomiño, Allariz, o Rosal. Xa non entra a Pontevedra ou Santiago de Compostela, xa vou a concellos máis pequenos. E se volvemos ao IBI rústico, porque están por riba noso, quere velo? Porque están por riba, tanto Santiago como Pontevedra, están por riba no IBI urbano e no rústico. Sí, señor Vilariño, non o dude que están por riba. Quero dato. E se vamos ao IBI rústico, nos gobernados polo Bloque Nacionalista Galego, aquí os ten. Aquí o ten, aquí ten Santiago de Compostela, 0,50 no IBI rústico. No IBI rústico, aquí o ten. Podemos seguir con máis datos, pero claro, é que vostede fala, é que escoitalo a vostede, di que facemos o 0,3, é que non sabe o que está tanto Lalín, no IBI rústico, e no IBI urbano tamén lle fixen a comparación, señor Vilariño, pero mire, señor Vilariño, leccións aquí, eu non lle dou a ninguén, aquí o único que recibe leccións normalmente da oposición son eu, de vostedes. Eu só fixen unha comparación. E claro, di vostede que para vostede é un debate moi cómodo este. Claro que xestionar como xestionaba vostede é moi sencillo. Vostede era concelleiro de obras e deixaba as calles sin cambiar as tripas, que é o que costa, e nós cambiamos as tripas ás calles, que é o que costa cartos. E para iso fan falta fondos. Esos son os dous xeitos de gobernar do que falaba vostede. Vostede só cosmética, nós facemos as obras en profundidade. Di que as familias están ao límite. Eu podo reconocer, pero sabes por que están ao límite? Por un goberno socialista que apoia o Bloque Nacionalista Galego. Por eso están ao límite. Fala vostede, que vamos a arreglar desde o Concello de Lalín? Centrémonos. E con todos os respetos, señor Rafa, baixemos un pouco o debate, porque vostede falou dun debate moi versado, pero aquí somos concelleiros de Lalín, que somos veciños e veciñas como calquer outro, e que estamos aquí por un servicio de vocación pública para mellorarlle dentro da nosa humildade e a nosa posibilidades un pouquiño a vida á xente e intentar facerlle un pouquiño máis feliz, e non podemos influir na economía global, nin podemos influir nas teorías de ser de dereitas ou de ser de esquerdas, que eu, por suposto, que son de dereitas, senón que temos que xestionar co que temos en Lalín. E iso é o que facemos. Un concello que fai obras como nunca, que fixo un gran plan de obras, que ademais non nos rimos dos veciños porque o refrendaron e cuestionaron o noso modelo de mítines. Non creo que polos nosos modelos de mítines estes concelleiros con este alcalde ao fronte subíramos 1000 votos nas pasadas eleccións. Pero iso xa é outro debate e non nos poden cuestionar a nós de afogar máis as familias. Nós simplemente intentamos dar servicios, facemos o maior plan de obras que se fixo na historia, e finalizo, na historia de Lalín, e non nos poden clasificar como unha nefasta xestión. Está ben que vostedes o fagan, pero a realidade é que temos os impostos dos máis baixos de Galicia comparándonos cos concellos de máis de 20.000 habitantes. Si, señor Vilariño, non poña esa cara, esos son os datos. Ese é un problema que teñen vostedes. Que problema teñen? Cos números non teñen problema ca ideoloxía, pero hai ideoloxías que teñen problemas cos números. E iso é o que lle pasa a vostedes. Nós vamos seguir traballando, seguir xestionando humildemente o que temos aquí, o que somos capaces, e seguir prestándolle os servicios como estamos facendo aos veciños. E xa adianta vostede no orzamento que vai haber máis deuda. Digolle que estamos traballando nel, pero vostede que ven moi fino. Claro, que sabe por que pode pasar iso? Porque aquí hai un concello que conseguiu unha subvención de 6 millóns de euros e que vai facer proxectos por 10 millóns de euros para seguirlle mellorando a vida aos veciños de Lalín. Por que non di que este concello fixo os traballos e concediu unha subvención de 6 millóns de euros para seguirlle mellorando a vida aos veciños? Pero vostede, como sempre, intenta facer as súas trampas. E eu, mire, remato, porque vostede vai contar a súa película,
eu vou contar a realidade con datos, que eu contei datos. Vostedes, isto que me propón o BNG, é como o conto do Antón, que decía que con 2 pesetas facía un pazo, hasta que lle dixeron que construíra o pazo. Pois iso é o que fai o BNG, di que vai facer, hasta que chega ao goberno e non fai nada e fai o que fixeron vostedes. Pois iso, máis números, vamos seguir nós, porque vostedes, moito conto, pero pouca conta. Paco, tes a palabra. Está moi grande todas as teorías que fala. Eu baixo o nivel. Pero os tiños de la vida non están nas teorías. Eu estou disposto a baixar ese momento, estou disposto a baixar. Xa me entendí. Paco, ten a palabra. Sí, a min de verdade que me parece unha tristeza que haxa un concelleiro que non fale dos problemas dos veciños e que este exclusiva... Home, a min gustaríame que estiveras, vale, que polo menos atendendo. E que desde logo está máis preocupado de facer o vídeo que desde logo de falar dos problemas da xente. Mire, eu que vostede sexa un político profesional non me parece en absoluto mal. Agora, que sexa un mentireiro profesional sí que me parece algo inadmisible. Mire, vostede é tan tramposo e tan mentireiro co que fala de Rústica. Vostede sabe o que ingresa este Concello de Rústica? Sábeo? Primeiro non o sabe e segundo sabe que é algo insignificante. O que é, desde logo, importante é o de Urbana, que é onde vostedes aumentan un 25%. E a xente que está escoitando este debate dirá, pero esta persoa de que está falando? De verdade que a xente que este escoitando dicir que non lle cobran unha animalada de IBI á cidadanía, seguramente este asustada da chulería e da prepotencia que vostedes se gastan. Mire, minte, sabe cal é a cidade que menos cobra de IBI neste país? Santiago. Sí. O cero, sí, claro, é a que menos con Lugo, entendes? Sabe cal é a que máis paga? Por iso vostede non o dixo. Sabe cal é o que ten máis elevado? Vostedes só gobernan unha cidade neste país. Casualidade, Ferrol a que máis paga. Manda leches. E vostede tan mentireiro hasta de omitir... A mí se me deixa falar, sigo, senón... É que de verdade, por alzar a voz... Abelino. Por alzar a voz non vai desde logo evitar o que é a realidade. Vostede é tan trampulleiro e ten tanta falta de ética que non dá nin os datos reais. Agora ben, se vostede o que quere defender é que, e dicirlle aos veciños de Lerín, que subirlle o 25%, non IBI, por certo, dunha ponencia que está sobrevalorada, que está completamente sobrevalorada, e que, polo tanto, se atén desde logo a cidadanía de Lalín, cando nos lle baixamos o mínimo legal, aínda así pagaba máis do que debía pagar, e resulta que nin así lles chega. Mire, son concelleiro de Lalín, non imos evitar, pero como pode ser vostede tan falso? Vostede, claro que é concelleiro de Lalín, cobra do Concello de Lalín e, polo tanto, débese a Lalín. E se vostedes sí que teñen a capacidade de non afogar as economías familiares e das persoas deste Concello. E, polo tanto, sí que teñen a capacidade, faltaría máis, agora tamén lle botarán a culpa a algún goberno, non sei de onde, de que en Lalín este disparado o IBI, de que vostedes cobren casi 800.000, ingresen casi 800.000 euros máis de IBI, que subiran todos os impostos e todas as tasas, toditos, os importantes, ademais, suicidio, plusvalías, IBI, pero que lles queda, máis que afogar a cidadanía? E depois para que? Non me diga que para facer cousas, Onde gastaron nos 4 anos pasados o 90% do orzamento? Onde se endebedou o Concello de Lalín, nos últimos 4 anos, en máis de 10 millóns de euros, no último ano, cadrando coas eleccións municipais, onde vostedes non lles preocupaba a cidadanía, lle preocupou, como PIR, facer, desde logo, un uso perverso do que son os cartos públicos como se foran do Partido Popular.
E a ciudadanía non lle refrendou absolutamente nada disto, minte, porque vostedes non lle dixeron nas eleccións municipais na campaña que iban subir o IBI o 25%, non lle dixeron que iban recuperar o ICIO, non lle dixeron que iban recuperar as plusvalías, non lle dixeron, negárono sistemáticamente. Negárono sistemáticamente. Mire, vostede pode ser un mentiroso compulsivo. E eu non sei se a garabata que ten lle impide, igual a ten demasiado apretada, lle impide desde logo dicir a verdade. Pero xa hoxe empezou dicindo que era do Partido Socialista e supoño que agora será o mesmo motivo. Pero desde logo non minta, porque iso é indignante. Defenda que ten que subir os impostos para ter máis capacidade se quere. Pero non minta negando a maior, porque a xente nas súas casas desde logo sufre dun xeito moi importante esta carga fiscal. Moitas grazas. Eu creo que, polo menos é o meu pensar, que cada sitio, cada partido, e dentro de cada partido, cada grupo político que compoñen ese partido, ten unha forma de facer as cousas. Unhas mellores e outras peores, pero ten unha forma. E nós temos un estilo propio. E podolles dicir, e non é falsa modestia, que en algunhas cousas que se fixeron Lalín creamos escola. E o que di o Bloque Nacionalista Galego, eu entendo desde o punto de vista do Bloque, é que está na oposición aquí, é que cada vez que subes unha tasa ou un imposto, pois como oposición intenta, facendo demagoxia, lóxicamente, intenta poñerse a bandeira de que é o que defende a veciñanza. E iso, que pode parecer certo nunha primeira instancia, non o é. É unha percepción errónea. Eu teño que dicir que, despois de tantos anos que levo no Concello, pois que tuve unha maneira parecida de gobernar todo o tempo. Excepto cando estuve na oposición por razóns obvias, porque non gobernei. Pero cando gobernei, sempre levei unha línea. E mire, non me arrepinto, facendo unha visión retrospectiva, do que fixemos e da parte que me tocou a min. Houve moitas cousas que ten este Concello que houve que botarlle moito valor. Moito valor. Porque senón non sería posible. Pero de algunhas cousas creo que nos beneficiamos. Aí está, cando decidimos facer o Lalín Arena sin ter un peso. Non había un can. Por iso fomos a unha concesión. Cando fixemos este Concello, era un soño. Contábamos que valera a mitad e valeu o doble. Bueno, pagueinas, eu creo que as paguei, pero non me arrepinto. Cando aprobamos o Plan Xeral no ano 99, a min dicíame que aprobar un Plan Xeral significaba perder 3 ou 4 concelleiros. Teño que dicir que naquel momento que tiñamos 16, dixen, bueno, se perdemos 3 ou 4, douno por ben empleado. Non perdemos, perdemos un. Quero dicir que as decisións importantes que tomei ao longo da miña dilatada xa vida política, cando estou convencido delas, a gran maioría saíron ben. Outras saíron mal, pero a gran maioría saíron ben. É dun bagaxo que se mira é o balance neto. Canto invirtes, canto recolles. Cando veñen as eleccións, señor Vilariño, todos lle arrimamos as coa nosa sardiña. E nós non somos uns santiños da caridade. Claro que lle arrimamos as coa nosa sardiña. Faltaría máis. Pero iso fai no todo Dios que está gobernando. Todos. O que diga que non o fai, minte. Por lo tanto, gobernamos cunha visión cortoplacista no que toca as eleccións, porque cada 4 anos hai que dar a elección, hai que sufrir unha oposición sempre dura, e, por lo tanto, eso condiciona ás veces a gobernabilidade. Por que subimos todos tasas e impostos no primeiro ano de mandato? Por razóns obvias. Podemos dicir que non, é porque fai... Non, é mentira se o dicimos. É por razóns obvias. E facémoslo todos. Todos os que son medianamente listos en política. O que é burro, pois, meto pena na echadeira, constantemente. Pero nós, como todos, facémoslo. Entón, mire, a ver, Concho, nós
É certo que a xente de Lalín paga uns impostos, eu creo que razonables, pero é que para facer algunhas cousas que veñen de outras administracións, ou faz así ou non das feito. Tens que deixar sin executar. Mire, eu vou intentar endeudarnos o menos posible no tema dos plans europeos, o menos, do EDIL. Por eso meteremos o plan extra, que o plan extra vai combinado con fondos europeos para, digamos, entre comillas, aforrar 1.200.000 euros que nos toca do plan extra. Meteremos nos distintos plans provinciais de máis provincia a parte, a licota que nos toca a nós dentro deso, o que nos dé a Xunta en algunha historia tamén o meteremos. Para que? Para que en vez de poñer de fondos propios 4,5 millóns de euros que temos que poñer, a ver se logramos traballar con xestión e con moito esforzo. Que lle pregunten a Maripaz. Levamos 15 días de reunións todos os días para ver como cadramos todo eso. Por eso os presupostos os retrasamos, que xa vos lo dixemos. Entón, Concho, ou non pides os cartos, ou se chos dan, tes que executalos, porque senón é unha vergonza non executalos. E se non poñemos a parte que nos toca, temos que perdelos. Non queda outra. Porque nós temos que poñer o 40%. Antes era o 20%, no plan EDUSI, agora é o 40%. Entón, vamos a intentar fazer o mellor posible, pero eu creo que temos grandes proxectos para Lalín, por moito xa se verá a primeira fase, vaise ver a primeira fase da Almendra Central, nas calles aí do pé da Plaza de Abastos. Vamos ver se avanzamos na Gran Plaza, que creo que sí, que ainda que parece que non estamos traballando intensamente. Eu quero agradecer a labor do concelleiro de urbanismo, que ten moi boas ideas, como arquitecto que é, algunha cousa que íbamos facer dunha maneira, creo que íbamos facer doutra, e creo que iso vai ser para o Concello de Lalín. E vamos a intentar, do lado baixo do Lalín Arena, facer unha gran área de deporte e de saúde. Aí, agora apropiamos 50.000 metros, pero eu aspiro a ter aí 250.000 metros, non os 50.000 que expropiamos. Eu aspiro a 250.000 para poder ter as piscinas exteriores que a calidade que necesita Lalín, o parque de atletismo, o anillo de atletismo, etc. E tamén para pasear polas carballeiras que hai alrededor. E intentaremos conseguilo. A mellor morremos no intento. Bueno, mala suerte. Non pasa nada. Pero eu, cando teño unha idea clara, tiro para diante con ela. Así que eu sei que a min gustaríame poder ter en vez do 0,5, 0,4, claro. Pero non nos dan os números. Non nos dan os números. Se nos deran, crédeme que eu prefería abortar algunha cousa e ter os impostos máis baixos. Sin duda. Eso aseguro yo. Pero non nos dá a vida. Así que moitas gracias polo debate razonable, cada un defende o seu, faltaría máis, pero moitas gracias polo tono, e hoxe creo que nese aspecto, pois, bueno, eu estou convencido que Paco Vilariño en ningún momento pensou que lle íbamos a votar a favor. Así que vamos a votar. Votos emitidos 20, a favor 9 dos grupos da oposición, e en contra 11 do Goberno e abstencións 0. Temos fora do orde do día, como sabedes, temos fora do orde do día o tema do SAF. Entón, ou ben votamos a urxencia primeiro e despois debatimos o tema, ou xa debatimos o tema e votamos a urxencia e despois o fondo. Bueno, a urxencia ben motivada porque falaxes ti non máis ou menos paz. Sí, a urxencia ben motivada porque non nos chegou a tempo e significa, pero significa que se non tiña que dar para o mes que ven. Nos gustaríamos empezar co novo contrato en xaneiro. Como ten que ir 15 días aínda a exposición e tal, 15 días hábiles, xa vai alá o mes de novembro, por exemplo, entón, con isto en teoría empezaríamos un de xaneiro. Entón é para empezar co ano novo. E así xa empezamos ca empresa con as cuentas xa claras desde o minuto 1, e esa é a idea que xogamos. Por iso ven por urxencia. Vale vos así como razonamento de urxencia. Votamos entón a urxencia e despois perdón, que fixen mal aquí, ó. Non é que teño que... BIF.
Estás por aí, Viz? Sí. Mira, para meter un punto no orden do día, como era? Añadir urgencia. Añadir urgencia. No, pero era para meter... Vale, votamos, por favor. A urxencia, só a urxencia. E aquí marcan. Ahora sí. Votos a favor do 19. Falta-me un. Begoña. Falta Carmen. Non, pero falta un, pero faltábame dous. Faltaba Begoña. Votos emitidos 20. A favor 15 do Partido Popular e de Compromiso. En contra 2 do Bloque Nacionalista Galego e 3 abstencións do PSOE. No, Teresa votou. Ben, entón son 15 votos a favor, 2 en contra do BNG e 3 abstencións do PSOE. Ahora vamos ao debate do punto. Ten a palabra Avelino Souto, como concelleiro, neste caso, de Servicios Sociais. Bos días. Bueno, de novo, hoxe sometemos, pois, como saben, a votación a adxudicación de servicio na axuda do fogar. Quero comenzar deixando algo claro. Non estamos, sin duda, a falar dun contrato calquera. Estamos a falar dun servicio esencial, dun pilar da nosa política social e que chega cada día á casa das persoas maiores, das dependentes, das persoas con discapacidade e das familias que necesitan apoio para seguir vivindo con dignidade no seu fogar. Un servicio fundamental para as persoas usuarias e tamén para o Concello, porque, como ben saben, pois o SAF é moito máis que unha prestación social, é acompañamento, autonomía e benestar. E é a ferramenta que permite que moitas xentes poidan seguir coidadas no seu fogar e no seu entorno. Un contrato que abrangue máis de 81.000 euros anuais de atención, tanto modalidade de dependencia como libre concurrencia, e tamén a inclusión de atencións de domingos e festivos. E, por suposto, que este servicio require planificación, organización, cero populismos e responsabilidade, xa que non se pode improvisar un servicio desta magnitude. E tampouco se pode esquecer que detrás de cada hora prestada hai unha persoa traballadora, que hai humanidade, compromiso e profesionalidade. E todos os que tivemos este servicio na casa, pois sabémolo. Un contrato de gran impacto económico e laboral, un contrato que supón máis de 2 millóns de euros anuais de investimento municipal. Para ser exactos, este contrato ascende a 2.077.883,86 euros. Non só é unha das contratacións máis importantes do Concello en términos económicos, senón tamén en impacto laboral e social. Estamos falando de máis de 60 persoas traballadoras, case todo mulleres, que forman parte do equipo que coida, acompaña e atende a nosa veciñanza. Volvendo á parte económica, o Servicio de Axuda ao Fogar supón para o Concello de Lalín anualmente un esforzo moi importante. Para o exercicio 2026, como decía, prevese un gasto de 2.077.883,86 euros, o que supón un aumento con respecto ao 2025 é que tan só na modalidade de dependencia se vai a un gasto estimado de 1.942.288,66 euros, fronte a uns ingresos de 1.054.800 euros, dos cales 898 proceden da subvención da Xunta e 156.000 do copago das persoas usuarias. Isto, digo, significa porque o Concello ten que aportar só para a parte de dependencia 887.488,66 euros de fondos propios, é dicir, preto dun 46%. E na caso de modalidade de libre concurrencia, a situación volve a ser semellante. O gasto previsto ascende a 135.595,20 céntimos fronte a uns ingresos de apenas 48.620,46 euros, polo que o Concello deberá cumprir con 86.974,74 euros. En resumen, o SAF suporá en 2026 un esforzo global máis grande de máis de 2 millóns de euros, dos cales prácticamente 1 millón se irá directamente do orzamento municipal. E todo isto para prestar un servicio esencial que debería estar cofinanciado de outra maneira, pero que mentras non
se poñen de acordo, pois, por suposto, que facemos nós pola importancia deste servicio. E digo porque o artigo 32 da financiación del sistema para as autonomías e atención de las dependencias é claro, e dice que a través de las aportaciones de la Administración General de Estado y las comunidades autónomas, así como la de las personas beneficiarias, en función de su capacidad económica, se debería financiar o SAF, pero nunca con recursos municipais. E na práctica estamos nós asumindo o 50% do coste. Esta adxudicación que vamos a aprobar hoxe, pois, como saben, realizouse mediante procedimento aberto e regulado, con criterios técnicos e valorados polos técnicos, ponderados de maneira transparente. Neste proceso participaron 6 empresas e o proceso foi obxectivo e público. A empresa Protección Gerática 2005 SL, que é a proposta que se propón hoxe, obtivo a maior puntuación, 95,95, fronte a 88,34 de Advances, 82,11 de Atende Karen e 68,83 de Idades. E 2 foron excluídas por non acadar o mínimo de 17,5 na parte técnica, ainda que supoño que xa serán coñecedores porque as actas de todo isto foronse publicando ao longo do proceso e levan publicadas semanas. A proposta desgañadora, según os técnicos e son as valoracións técnicas, destacou pola súa organización, pola estrutura e polo proxecto que propuxo, como digo, sempre basado nos informes que preparan os técnicos. Tamén é importante, decía o do Cero Populismo, que hai que ter en conta que as empresas que prestan servicios, Alcades, me das para acabar, non son ONGs e, por suposto, tamén se presentan igual que a calquera outro servicio que se prestan do Concello, e hai que dicilo claro, non son ONGs e teñen que ter o seu beneficio empresarial. Por suposto, nunca pode ser a costa das condicións laborales nin da atención dos usuarios. Por iso tamén este contrato marca reglas claras e obriga a subrogación do persoal según o artigo 130 da Lei de Contratos, pide dereitos e actualizacións salariais, a cobertura das baixas e vacacións, comunicacións inmediatas das altas e baixas da Administración e o cumprimento estrito da normativa laboral e de seguridade. Non só son palabras, é un priego que marca e protexe as traballadoras e que ao final busca coidar a quen coidamos. Tamén lles digo que, con todo o que se dixo aquí cando se trouxe ese pliego, quero aproveitar para felicitar a todos os técnicos que traballaron neste Concello, especialmente o Departamento de Contratación e a Teniente Alcalde, porque este pliego chega aquí totalmente inmaculado, sen ningún recurso e sin ninguna sola paralización, a diferencia do que está pasando nos concellos do noso entorno e na comunidade galega que están tumbando os pliegos. E este chega aquí sen un só recurso, e ese é o maior reflexo de que cumple ca normativa vixente, ainda que vostedes decían no seu momento que non cumplía, e que é un pliego que se trae de forma inmaculada. Por suposto, tamén leva unha compensación para os kilometraxes que teñen que pagarlle según marca o convenio colectivo. En definitiva, o contrato tamén aposta pola profesionalización e pola formación continua do personal. Evidentemente, todas as traballadores que queran, a empresa ten que seguir dando medios para que se poidan seguir formando en atencións a persoas dependentes, higiene, mobilidade e seguras. E, ademais, esta adjudicación tamén mellora. Neste contrato se incluye unha plataforma digital de control e seguimento, determinar teleasistencia 24 horas, 12 grúas de movilización, horarios adicionais para urxencias e demais. Un contrato que se vai aprobar cunha duración inicial de 2 anos, prorrogable por 1+1, sempre que cando as partes temos de acordo e, sobre todo, que desde o Concello se faga unha avaliación e a empresa este a prestar o servicio como Dios manda. En definitiva, o Concello conserva a potestade de dirección, supervisión e avaliación. E as empresas deberán entregar un informe do que está a facer. Tamén lles digo que xa aproveito para anunciarlles que no primeiro semestre do vindeiro ano, crearemos un espacio para facer control deste contrato e tamén, por sempre, estar escoitando a todos os xentes que interveñen, faremos un sistema que se vai a chamar Coidar Xuntos Lalín, que xa vos contaremos en que consiste, pero que basicamente vai pensado para o SAF. En definitiva, un contrato que chega aquí sen recursos, que sacamos con un precio acorde ao mercado e con 3 premisas claras. O servicio do SAF é esencial, é o piar da nosa atención social. En segundo lugar, hai un colectivo de persoas que traballan que son primordiales para nós. E, en terceiro lugar, priorizamos a calidade, a estabilidade e, sobre todo, falando claros e sin falsas promesas que non se poden cumplir. E seguimos mellorando os servicios públicos do Concello de Lalín. Gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Tes a palabra.
Ben, bueno, noso primeiro tema, e quero que o secretario se pronuncie, díganos se un contrato millonario de máis de 10 millóns índose ao límite legal que permite a lei, se nos pode entregar con día e medio, se iso é desde logo garantir que poidamos, obviamente, ter un mínimo estudo sobre el, e se non se nos impide fiscalizar que é a nosa función dita concesión. A min, desde logo, que se nos diga se isto é posible. E gustaríame que o secretario se pronuncie, porque me parece un escándalo que, coa argumentación de non é un contrato calquera, é un servicio fundamental, máis de 2 millóns o euro e unha contratación moi importante. Con toda esa argumentación resulta que se nos dá unha documentación imposible de estudar co tempo que se nos dá, saltándose a torera absolutamente todos os prazos. Nós non estamos en condicións aquí de poder avaliar o que técnicamente esta proposta é imposible. Ben, eu digolles unha cousa tan sencilla como eso. Teñen tempo de avalialo, teñen tempo de sobra de avalialo, porque isto vai ir agora 15 días a exposición pública, e vai ir para que, bueno, para se hai calquer tipo de alegacións e tal. Sempre os temos, non? E se vostedes agora ten todo o tempo do mundo que queira, ve calquer gazapo ou calquer cousa, está a tempo de manifestalo, non hai ningún problema. Fai unha alegación. A ver, eu non vou... Nós non temos as condicións para poder votar este punto, é máis que evidente. A ver... A ver, señor secretario, é que, a ver, de verdade que home, algo terá que dicir. Pero un pleno extraordinario, hombre, claro que podemos hacer un pleno extraordinario, pero é unha coña marinera. Eu estou... Fai 4 días laborales, unos a noite, fai 3 días laborales, incluindo que temos que vir aquí a pleno a revisar toda esa documentación, que non temos, evidentemente, tampouco sabíamos que viña neste pleno, temos que revisar toda esa documentación, que son, non sei, 87 carpetas, máis todo o que ven ao pleno ordinario, que é un pleno, eu creo que bastante farragoso, como dixen antes, porque viñan tamén ordenanzas. E as ordenanzas, se alguén nos prepara, está moi ben, pero miradas unha a unha, a nova ordenanza, a anterior, e todos os documentos que ven no medio non leva media hora. E hai que saber que non nos dedicamos a isto. É unha cuestión. Levan 2 anos. Levan 2 anos sin adjudicar isto, pagando facturas extrajudicialmente. Entón... A ver, vamos a ver. Vostedes sabían perfectamente desto e teñen documentación sobrada. O que están facendo é unha escenificación, para dicir, para propoñer que haxa outro pleno. Ben. Non, que vai ao seguinte pleno. Para propoñer que haxa outro pleno. Non, outro pleno non. Vai ao seguinte pleno para, en vez de empezar, como dixen, o día 1 de xaneiro, que empece... Pero que máis lle dá se levan 2 anos? A ver, vamos a ver. De verdade, que máis lle dá? Vamos a ver, pois non me dá igual, porque eu quero empezar o ano novo, quero empezar co perfecto contrato. Pero en que llevaría? Pero miren unha cousa, vostedes, menos o documento este final de un fole medio, tuverno a disposición que estaba publicado. Onde estaba publicado? Bueno, mira. Pero... Ademais, só son 2 informes a maiores que son a audición técnica e económica, porque o resto da igual o pediron para o pleno de abril. A última vez que vemos o pleno foi en abril de 2025. Estamos en novembro. Pero eu a documentación de abril non a podo ver, salvo que vai á plataforma de contratación. Porque eso todo elimina. Se nos gestión non podo entrar a ver os documentos como veo este. Nós non. Entonces, nós desde abril hasta logo que eu teño aquí todo o mes de abril. Non, pero entonces... Desde aquelas, depois é que ustedes non guardan. Pero son un problema seu. Entón vou por non traballar. O problema é que non somos transparentes. Madre mía. A ver. Pero vamos a ver. Vamos a ver. Vostedes non queren ver o que dá igual que o teñan un día, ca 2, ca 3, porque sabe unha cousa, o resultado final iba a ser o mesmo. E o que pretenden é que ralenticemos a aprobación do SAF. Claro que levamos moito tempo facendo, porque o SAF non foi unha cousa doada.
E vostedes saben, non? Entón, agora o que queren é escenificar como que queremos impoñer cousas a ver se imos ter algunha atrapallada metida aí dentro do SAD. Mire, eu o que lles propoño é, nos votámoslo, ustedes voten o que queiran, absteñan, se voten en contra, fagan o que estimen oportuno, faltaría máis, pero se lle topan algún gazapo, dígano e volvémoslo traer a pleno. Eu comprometo-me a eso. Ustedes se lle topan algún gazapo, convocamos xuntanza de portavoces, non, vostedes ven o tema, e vexan o tema con toda a tranquilidade que queiran e o tempo que queiran. Se lle topan algún gazapo, ustedes dimo a min, eu convoco unha xuntanza de portavoces. E convocamos unha xuntanza de portavoces co secretario general do Concello. E temos a xuntanza, os 4 portavoces, co secretario xeral. Vémolo e volvémoslo traer a pleno se fai falta. Ningún problema, eu comprometo-me a eso. Sí, claro. Eu, primeiro, admito que é unha persoa moi hábil, pero, desde logo, nos non imos caer no que vostede está... Moi hábil non son, pero... É moi hábil porque, desde logo, está querendo que nos asumamos que vostedes se poden saltar a torera absolutamente todo. Non están actuando, nin con transparencia, nin dándonos o máis mínimo prazo para poder, desde logo, ter un criterio de votación. Pero que estamos falando do contrato máis importante que aproba este Concello? Pero están levando o límite legal a concesión a 5 anos. O límite dun xeito que cuidadito, non, máis un 5. Hombre, amiguiño, hombre, sí, claro. Entón, é que de verdade, señor secretario, é que vostede terá que dicir algo neste tema, porque de verdade non hai ningunha razón despois de 2 anos de estar dun xeito totalmente ilegal, pagando facturas a alguén que non tiña concesión, de repente cale a presa. O que creo é que vostedes o que queren é poñernos pau na roda, e teñen todo o dereito do mundo, poñanos pau na roda. Simplemente mal malo para esta casa, porque acabado aquí convocarei comisión e pleno. Convocarei un pleno extraordinario e la van por un sei canto, pero o que costa un pleno. Pero, de verdade, non diga eso. Pero por que ten que ser un pleno extraordinario? Hombre, e logo... A ver, Paco, despois de esperar o tempo que esperamos, crees que eu, podendo empezar co SAF o día 1 de xaneiro, vou esperar por non convocar un pleno extraordinario, esperar aprobalo neste mes, que así non entraría en vigor hasta febreiro, vou esperar. O sea, non aproba os orzamentos que o que ten obligación e isto que leva 2 anos lle importa, home. Sí que me importa moito. Sí que me importa. A ver, non nos faga a nós sentir que lle estamos facendo algo malo a este Concello, non é certo, nós non seremos sospeitosos deso. A ver, a este Concello, usted verá, alá vostedes. Pero digan que lle afecta, porque, de verdade, diga en que lle afecta este Concello. Afectanos que se vai ao pleno ordinario do mes de novembro non chegamos a tempo para que o día 1 este en vigor. E que implica eso? Que implica de malo eso? Cando estivemos máis de 2 anos. Pois estou lle dicindo que non implica nada que non teña solución, pero eu quero o día 1 de xaneiro empezar... Por unha cabezón... Pero tiveron anos... Non é unha cabezonería, home, pero se é cuestión de 24 horas... Pero, Avelino, que lle das a cabeza? Pero din que afecta. A ver, nos po pleno... Dimen que... A ver, mire... A mí, vamos, encantado. Nos para o pleno do mes de... Nos para o pleno do mes de novembro non vamos a esperar. Entón, vou a convocar un pleno extraordinario urxente. Eu quería evitalo, non podemos evitar. Pero é que, Paco, claro, a ti dache igual, pero a mí non. Claro. Bueno, é igual. Eu non quero que un tema, un contrato do SAF, que o primeiro en reclamar sexa a oposición deste Concello. Tampouco quero, porque se teñen base legal para reclamar, reclamen. Pero por poñernos pau na roda ao goberno, fágano, pero eu creo que iso vai ser malo para vostedes. Xa o verán. Pero non hai ningún tipo de problema. Votamos a urxencia, retiro o punto do orden do día, e convocarei un pleno extraordinario, pero xa lles digo, como se cae o sábado ou domingo, non me dá tempo para o domingo, senón xa os petaba o domingo pola mañá.
César, quero que me digas exactamente como é o proceso, como é o procedimento e tal, e vou no convocar con mínimo. Quero convocar ao salir daqui. Entón, ao acabar o pleno, temos unha reunión vostede máis eu, e dígame onde se cumple todo o que hai que cumplir e tal, e vostedes estudien, teñen todo o fin de semana para estudiar, a ver se lle descubren a cuadratura do círculo. Creo que van topar petróleo neste contrato, van topar petróleo, auténticamente petróleo. Se verán como sí. Pero bueno, é un pleno máis. En fin, retiro do orden do día, César, como facemos para retirar? Hai que votalo, podo retiralo como presidente? Retiro como presidente da orden do día, queda sin efecto, convocaremos un pleno extraordinario urxente para este, porque eu quero que o día 1 de xaneiro que este en vigor, concho, xa levamos, claro que levamos 2 anos, é que queren que volvemos 2 anos e medio, se non fixemos antes foi porque non demos. Pero este pliego, dese conta que todos os pliegos de todos os concellos sufriron 20.000 recursos. O noso non tuvo ningún primeiro. Algo faríamos ben. Algo faríamos ben. Eu dixenlle a Maripaz, cando empezamos con esta historia, reúnete ca concelleira delegada e procura facer un pliego intachable. E mal non debeu salir cando ningunha empresa recurreu. En todos os concellos están multirrecurridos por todos. E aquí non recurreu ninguén. Non estará tan mal, digo eu. Pero, en todo caso, se temos que ter un pleno extraordinario, témolo. Rogos e preguntas. Quen quere facer algún rogo, algunha pregunta? Ten a palabra Anxo. Hai máis de 2 anos aprobouse aquí por unanimidade o tema do bono de comercio e non fixeron nada. E despois dun ano preguntamos, ademais tiña a ver as bases de, creo que era do Concello de Ames, dixo, estamos traballando neso e tal. Entón, ao cabo dun ano, preguntamos por eso no que estaban traballando e nos dixeron, non fixemos nada, pero estamos traballando coa Dirección Xeral de Comercio e vamos facer unha cousa pioneira co bono de comercio e tal e cual, non sei que. Pasou outro ano e tampouco sabemos daquela cousa pioneira que se iba a facer co bono de comercio en la LIN. Entón, eu pregunto 2 anos despois se hai algunha novidade do asunto do bono de comercio, se van a facer algo ou se vai para o último ano, para o ciclo electoral, vamos. Vale, máis preguntas? E tamén preguntas? por insistir, na placa que vostede estaba xestionando e que leva 2 anos xestionando que viñera a placa de Argentina, dos represaliados que estaban no hall, que iba a colocar nun sitio moito máis acaído e tal, si tamén tuvo algunha novidade nesa negociación de 2 anos? Sí, falei co presidente, podo yo decir porque non lle vou contestar por escrito despois eso. A outra pregunta vamos a contestar por escrito, pero esta podo yo contestar. Está facendo a xestión o presidente José González, o presidente do Centro Lalín de Bos Aires, xa tuvo 2 encontros ca persoa, co que leva a asociación que le ten eso, e o que me di é que hai posibilidades. E iso é José González, que ten un nombre e apellidos, e que se lle pode preguntar. Eu encarguei esa xestión, el está facendo, xa tuvo un par de contactos, e a miña idea é que veña para aquí, que eu creo que agora debería vir, pero non son eu quen o decide. Hai momentos onde se nos dixo que sí, que non había problema, e momentos nos que nos dixo que non. Ahora mesmo está negociando o presidente de Fillos de la Lín de Bos Aires, José González. Más preguntas? Alba, ten a palabra. Vimos nalgúns dos últimos decretos que viñeron hoxe a pleno, que se estimaban alegacións a multas de tráfico. Vemos no anterior pleno como había moitas multas de tráfico que, ainda entregando documentación, non se estimaban as alegacións. E eu quería preguntar se todos os veciños teñen a mesma facilidade para que se lle estime unha alegación de tráfico e lle quiten unha multa. Falo xeito que non che entendo nada. Se había... Se todos os veciños teñen a mesma facilidade para que se lle estime unha alegación de tráfico e, polo tanto, lle quiten unha multa, ou se algúns, que ademais, dase a casualidade que son empregados municipais e demais, pois teñen unha liña máis directa co Concello. Home, eu creo que todos os lalinenses son iguales ante as multas de tráfico, empezando polo alcalde, que xa paguei máis de unha, vale? Xa paguei máis de unha. E pago, xa máis, non se preocupe, Bueno, pois hai informes técnicos que quere que lle diga. Eu remito-me a eso. Eu digolle que todos somos iguales. A mí, cando me poñen algunha multa, son o primeiro en pagar e máis documento, para que non haxa dúda ninguna. Porque, en teoría, diz, no, o alcalde que vai pagar unha multa. Contrario a algunha non te cree, pero sí, que as pago. Cando as cometo. Cometo infraccións cando non podo, ou cando podo non, cando non quero, pero cometo as como a todos. Ás veces teño o coche mal aparcado e multanme. Bueno, eu son o primeiro que lle digo aos guardias que me multen, porque eu quero que haxe esa orden. Non vai por vostede, non?
Sí, quería vostede. Máis preguntas? Mario, ten a palabra. Durante este mes nos mantivemos unha reunión con veciños da Rúa da Ponte, a petición dos veciños. Queixanse do mal estado en xeral da rúa, a nivel de infraestructura, pero, en particular, na zona do río non hai desbroces, entón, pois, a maleza invadios, hai bichos, hai ratas, está aquilo feito un desastre, realmente. Eles xa fixeron queixas ao Concello e a Augas de Galicia o 29 de setembro, de xeito formal, pero de momento non lle responderon nin uns nin outros. Os veciños da Ponte gustaríalle saber como se atopa este tema, porque están moi preocupados, xa que non se lle dá solución ninguna. Nada máis, esa é a nosa pregunta. Gracias, Mario. Más preguntas? Rafa, ten a palabra. Sí. Vou intentar ter un tono coloquial para que se me entenda, sobre todo algún concelleiro. Sí, por favor, baixo o nivel, senón... Rogo que me teñan en conta o que lle vou decir. Eu, de verdade, señor alcalde, con todo o respeto e o afecto que sabe que lle teño, eu creo que non poden ter moita queixa da oposición. Permanentemente se nos está avisando para, pois, oye, va un informe... Pero non dixen que tuera queixa, Rafa, se me entendiches eso, non dixen eso. É que parece que lle molestou esta circunstancia, e eu creo que... Se me permite. A ver, Paco, se me avisa deste tema, eu xa non o hubiera metido por urxencia, eu pensei que non había problema ningún. Gustaríame seguir, O SAD. Eu se me dixe eso antes, xa non o meto. Pídolles que me respeten o meu turno, se son tan amables. Perdona. E decirlle que durante todo este mandato unha especie de pax en la LIN que estamos intentando ter unha posición absolutamente constructiva. Casi todos os plenos veñen con un tema de última hora, xeralmente non se protesta. Eu non me quise meter en este debate, pero non acabei de entender por que da obsesión de que ten que estar o 1 de xaneiro, 1 de xaneiro, 1 de xaneiro. Non acabei de entender, non quise meterme en este debate. De feito, tiñamos pensado simplemente absternos en esta cuestión e nin entrar en debate. E eu, hombre, quero dicir que cando eu tiña a imensa honra de presidir este Concello, cada vez que a un pleno viña a un último momento un documento, se nos decían que non éramos de fiar, que engañamos a xente, que así non se engoberna. Eu creo que vostedes non poden ter ningunha queixa de como nos estamos comportando, e perdón por falar por resto do grupo, se me permiten, o resto da oposición con este tipo de cuestións. E nada, eu digo de xeito absolutamente constructivo, de acordo? Grazas. Más preguntas ou rogos? Non hai, levantamos a sesión. Vamos a poñer o pleno. Canto tempo vos fai falta para estudialo? Canto queredes? A parte de tocar as narices, canto queredes para estudialo?